Unha media da tarde, estrea mundial de Culturgal Televisión. Benvidos, estamos no Pazo de Cultura de Pontevedra, estamos nunha nova edición de Culturgal, a máis ambiciosa, a máis grande ata o momento, 225 actos, 750 artistas de distintas disciplinas, tan distintas como a Maxia. Óscar Fernández, como estás? Muy bien, ¿qué tal? Empezamos con Maxia. Veña, imos alá, mira, de estas cartas que son estas de póker, mira, podemos ver así un poquinho a cámara, todas diferentes, vas coller a que máis te guste, a que máis rabete. Sí, sí. Bueno, que Veña, responsabilidade, colla aí, eu non miro nada, intento tampouco mirar a cámara. Vale. A Tesa, recordas? Teño, sí. Podes amosar a cámara tamén Como para que... sinala? Sí, un miro aí. Está, aí, queda claro? Vale. Está? Eu sei, sí. Deixas por aquí. E te habrás fixado que deixei aí na mesa fai un ratiño 4 ases. Entón, intuyo que a túa carta non é un as, pero No. con estos ases imos tratar de crear unha pequena ilusión. Vale. Bien. Imos comezar co de picas. Vou deixar ao revés, aí no medio das demais cartas. Se ve ben aí, verdade? Pois mira, basta con xirar así para que onde estaba o as de picas se veña unha carta que tal vez te diga algo. Sí, oito de É tréboles. a túa carta? Mira, vou que se pode continuar, mira. Porque non só se fai con as, se fai co resto, mira, co de diamantes. É suficiente para que volvas a ver unha carta parecidísima á anterior. Que isto é raro, eu sei que é unha ilusión extraña, pero pode continuar, mira, co de Pero trébol. creí que só había un oito de tréboles. Claro, en porque Francia. eso é ilusión. Xa. Mira. Que rarísimo, verdade? Porque a sensación é de que por un momento todas as cartas son oitos de tréboles. E claro, agora pausa unha cousa que un sabe que está a alucinar, porque ves máis outos de tréboles dos que unha baralla ten. Porque unha baralla non hai 4 oitos de tréboles. Porque é unha ilusión, e as ilusións duran un instante e se rompen. Suficiente para que isto volva a ser un as, pero non un, senón que o que sempre houve aquí foron 1, 2, 3 e 4 ases. Bueno. Se estamos na Feira das Culturas, se estamos nas feiras de culturas de Galicia, eu creo que a feira é un espectáculo, é un lugar tradicionalmente máxico. Porque a Maxia é moi de moverse polas feiras, non? Non sei se feiras das culturas, pero a Maxia tradicionalmente se movía de feira en feira. Sí, claro, bueno, máis xa como casi todas as disciplinas, pois veñen un pouco tamén de eso, non? De ese de ir á Plaza do Pobo, e que se facían aí os xogos e demais, entón, sí, pois, un pouco ven de aí, é unha maneira de volver a unha feira a traer a Maxia para o Culturgal, outra non máis. E nós queríamos por eso empezar con Óscar Fernández, de Magia en la Manga, dende o 21, tomando parte no Culturgal. Penso que sí, igual agora... Que claro, o 20 foi ano da pandemia, entón non sei se non se fixo... Todo conta a partir da Claro, pandemia, entón, non? seguro que a partir da pandemia estamos a vir, se xa moitos anos, a verdade é que estamos super contentos. Sempre nos parece unha oportunidade pois, para mostrar o noso traballo, tamén que a xente nos coñeza. Tamén nos a ser unha empresa pequena, traballamos moito para o sector privado, nun cumpleanos, celebracións, entón, por aquí pasa moita xente, ademais de vender os trucos, e ademais pois, que temos a sorte de que o Culturgal nos quere moito, nos programan sempre algunha actividade, porque además se chama a atención tanto os obradoiros como as actuacións. Entón, a verdade é que para nos sempre un fin de semana estupendo. Pois veña, contamos, que tedes preparado para esta edición de Culturgal? Nesta edición vamos, bueno, a parte do posto, que é el que calquera que veña pase a velos, hai Magia na Manga, temos aí os Fan trucos no posto, eh? Facemos trucos, non lles queda máis remedio. Temos trucos de iniciación a Maxia que vendemos, por se alguén quere pois, introducirse un pouco no mundillo, preparar un regalo especial para este Nadal. Tamén estaremos obradoiros de Maxia, que se chaman Quen quere ser mago, onde durante 20 minutos pois, se facemos unha introducción a Maxia, que son, vou intentar decirlo de memoria, a ver se non me equivoco, hoxe, venres ás 6:30, sábado ás 12:30 e domingo ás 5:30. Se me equivoco, pois mirades no programa, pero máis ou menos en esas horas. E despois o domingo tamén ás 12:30, ás 6:30, estou facendo un poquinho de Maxia de preto, así como a que vais ver aquí en directo, pois no stand da Xunta de Galicia para Gadic. Estarei con unha pequena mostra dun espectáculo de Maxia de preto que estrenei aí fai un tempo. E todo o tempo, dende o venres ata o domingo, con ese stand de Magia en la Manga, que atopamos ali? Que tedes no stand? Aí temos, pois, aparte desos trucos que vendemos de iniciación a Maxia, aparte, pois, información sobre a nosa escola, porque nos en Vigo temos un pequeno local onde temos unha escola de Maxia, cada vez pois veñen máis nenos, tanto nenos como adultos para aprender, entón, pois, aí tamén, e información dos nosos espectáculos, os que temos ahora mismo en repertorio, están un pouco xirando, sobre todo, pois, o especial interés no último, que é Singularia, que é pois, o proxecto máis ambicioso da compañía, que se estrenou o 14 de novembro en Tui, se fará o día 30 tamén en Vigo. Os convidaría a vir, pero non quedan entradas. En Vigo non, vendidas. En algún outro sitio? Non, de momento non o temos programado máis, así que se algún programador está a ver isto, está interesado, pois Singularia, estaríamos encantados de facelo. É a nosa proposta máis ambiciosa, é unha produción grande, que hemos contado con director, escenógrafo, con moito equipo para levar a Maxia pois, a outro nivel, e pensamos que é un espectáculo que está á altura, así que nada,
invitábamos a que se programe ou veñades a ver e coñezades un pouco o noso traballo máis recente. O sea, que non é Maxia de preto, non? Non. Isto é para Correcto, un para outro espectáculo de escena a escena de teatro, de feito con medios técnicos e máis, e unha produción máis ambiciosa, con unha escenografía coidada, un pouco que non sea o típico espectáculo onde hai un mago que sai e fai trucos sen ninguna conexión temática, senón que todo ten un tema, unha escenografía que rema fora ese tema. Bueno, pensamos que unha proposta así máis vanguardista, se queres, ou máis nova do que para nós debería ser a maxia que se fai en teatros. Sabendo que está todo vendido, eu creo que é unha boa noticia que nestes tempos tan hipertecnoloxizados siga habendo un oco para a maxia, non? Sí, bueno, eu penso aí tamén, o sea, aparte de que eu penso que a maxia funciona moi ben en casi todos os sitios, tamén pois darlle o seu mérito ao Concello de Vigo, porque o programa de Idea que Vigo Cultura funciona moi ben, o Auditorio Concello programa todos os sábados para adultos, todos os domingos para nenos, e a de que nós fixemos 3 espectáculos, vai ser o terceiro que facemos, sempre quedan agotadas as entradas, e aparte como espectador, que eu podo ver teatro, verá que se programa moi ben, entón, bueno, pois tamén parte do recoñecemento, pois a maxia, a magia da manga, que non nego que seamos máis ou menos coñecidos en Vigo, a xente nos vai a ver por ser nós, pero que tamén hai que agradecer que cando un concello aposta por unha programación cultural de calidade e unha comunicación de calidade, os teatros se chean. O que é difícil é chear un teatro sen non avisas a xente de que vai vir alguén, pero cando un concello fai ben os deberes, pois tamén hai que agradecer. E que se pase polo vosso posto, que vai a topar? Pois vai a topar eso, pois desde os trucos para aprender maxianización, a información sobre os nosos espectáculos e pois poder ver maxia e coñecernos, que como vedes somos xente moi amable. O sea, que te podes levar un truco para casa. Sí, o podes aprender, o podes mercar e o levas para casa e para tanto para hacer ti como para se queres facer un regalo este Nadal, son todos moi sinxelos, as instruccións están feitas por nós, entón nada, son xogos un pouco de iniciación a maxia, e un pouco, pois nada, sobre todo ver, coñecernos, ver algo de maxia, e se despois te queres levar algo, pois é un extra. Pero son deses que desvelan o segredo, non? Correcto, claro, ben explicados, pero bueno, para aprender maxia hai que pasar por ese punto. Eu xe digo aos alumnos, cando un quere aprender maxia, vas deixar de vela, non hai punto intermedio na maxia. Se a coñeces, xa non a vives como maxia, non? Entón, bueno, pois un que se quera introducir ten que asumir que despois va a ver a maxia con outros ollos, porque xa coñece o segredo. Cando estás falando de que te de escola de maxia, un estará pensando, será como Hogwarts, pero en Vigo. Sí, máis pequena, máis humilde, sobre todo está pensada máis para o que busca ser aficionado, porque nós pensamos que na maxia hai moito aficionado, é unha afición moi bonita. Despois dar o salto a profesional, pois é unha decisión vital que un ten que tomar, pero que non é tan importante para ser un bon mago. Por exemplo, un dos referentes da magia española foi Arturo de Ascanio, foi un mago de Madrid, abogado de profesión, toda a súa vida está considerado un dos grandes senios maestros da maxia. Entón, que non é importante dedicarse profesionalmente, senón que eu penso que o bonito é coñecer e ter unha... Ser amateur, o bonito da palabra amateur que era amador de, non? Pois que che gusta a maxia que a disfrutes. Entón, unha escola pensada para eso e para que tanto nenos e adultos se poidan pois, un pouco introducir o mundo da maxia. A verdade é que vamos desde 2023 abertos, se hai xente que está continuando, empezando o seu tercer ano en maxia, é un privilexio para min poder dar clase, a min encántame e disfruto moitísimo, a verdade. Que hai que saber facer para pasar a terceiro de maxia? Nada, pois ter ganas e aprender e vir con ganas, porque ninguén ben sabido. Moita xente pensa, non, é que para ser mago tens que ter moitísima habilidade, seguro que Óscar ti eres un tipo super hábil, eu sou unha persona máis torpe que podes coñecer. Espera, despois de ver isto non o creo. Sí, pero eso me pasa moito, pero a xente pensa que porque me ven a facer maxia, eu tive moitísimos problemas cando estaba no cole, de psicomotricidade, me ves recortar e parezco un neno pequeno, o sea, me costa moitísimo, en cambio fago maxia, non? O sea, papiroflexia non fas, non? Non fago, a miña compañeira é super hábil, pero eu son todo o contrario, non pasa nada, entón non fai falta ninguna habilidade previa. E que un se sinte, non, son torpe, non podo aprender. Eso non é condicionamento. De feito, pode axudar a alguén que se é ou que se sinte máis ou menos torpe, pode axudar a desenvolver esas capacidades? Sí, por suposto que axuda, o sea, eu pois a fago e me desenvolvo ben. Eu penso que ser torpe ten de bo que dedicas unha concentración extra a aprender esas cousas. Xente hábil... Eu pregunto como torpe profesional. Claro, pero a xente hábil é como que cando teñe que aprender algo é como moi automático. Entón, se aprenden algo mal, o van a facer sempre mal, porque é moi automático. Ti como eres torpe, ten que estar moi concentrado en cada pequeno aspecto, entón, bueno, pois se pode aprender. E además xa ten máis que ver co inseño que está detrás que coa habilidade que fai falta. Que fai falta, claro, como calquera disciplina artística, hai unha parte técnica que hai que dominar. O sea, un actor ten que ter unha parte técnica que domina, un músico, un malabarista, pois o mago tamén. Pero que eso non é unha barrera de entrada tan difícil como na música, como por exemplo no circo. É moito máis difícil aprender a tocar o piano ben ou aprender a facer malabares ben que aprender a facer maxia. E o digo eu que non sei ni tocar o piano ni facer malabares e fago pero sabes facer maxia. E por onde se empeza cando un se achega a maxia? Por onde habería que empezar? Eu penso, a mellor maneira é se podes ir a unha escola é o ideal, e non é solamente por vender a miña, que por suposto que tamén, pero tamén para eso estamos. Pero que claro, en directo é unha boa maneira, e senón eu recomendo os libros. Eu o que máis aprendín de maxia e disfrutei moitísimo foi lendo libros de maxia.
un non sabe cando non está no mundo, pero cando descubre que a magia é unha arte que se ha comunicado básicamente por escrito. Se escribían libros de magia onde os magos contamos os segredos a outros magos. Isto é unha tradición que leva moitísimos anos, entón tú podes encontrar libros de magos fantásticos, antigos, modernos e demais. Bueno, de feito, hai moitísima literatura sobre libros de magia con encantamentos. Eso, entón, claro, estos xa son máis, e logo, se ti buscas en calquera biblioteca ou tenda de magia, hai un apartado que sempre nas tendas de magia pon iniciación. Pois calquera desos, te vale para chegarte pois, a este mundo e empezar a aprender magia. Se non, a maneira máis barata é YouTube, na día de hoxe siga vendo tutoriais de todo tipo e de todas as calidades, pois hai que ter sorte de caer en alguén que explique máis ou menos ben a magia en internet, e despois, pois, tanto en Vigo, se non en calquera outro sitio, buscar unha escola, pois, ten o bo de contacto directo, e tamén de ter compañeiros que aprenden o teu nivel, o teu ritmo, con que podes compartir. Eso sempre axuda moito, pois, a hora de practicar, cando non queres torturar a túa familia ata extenuación, cosa porque que ese é o primeiro público cautivo, casi sempre, sempre, eu sempre conto que os meus amigos xa me ven sacar as cartas e xa me dicen non. No, hasta aquí a broma. Levamos 20 anos de amistade e non podemos saber máis trucos de magia. Entón, sí, a xente moi cercana aos magos sufre eso, entón é mellor coñecer a outros magos e así deixas de torturar os teus amigos e quedas con teus amigos magos para torturarvos entre vos, que se leva mellor. E o alumnado rapazada ou tamén hai adultos que teñen esa espiniña? Agora mesmo estamos 50-50, máis ou menos. Temos a mesma cantidad de nenos que de adultos. Entón, sí, nenos que máis por curiosidade, pero sobre todo adultos. Eu disfruto moitísimos adultos, porque hai moita xente, claro, que de feito temos alguna xente que está incluso xubilada, que esta cousa e di, non, eu sempre quixen aprender magia, pero non sabía onde, hasta que un día no periódico me aparece Escola de Magia en Vigo, vou ver que tal. E a verdade é que é unha disciplina super bonita, porque claro, aprendes xogos, se o digo aos alumnos, saídes aquí o primeiro día e podes chegar ao bar e facer un xogo a vosos amigos e van flipar. Entón, claro, unha actividade moi compartida, a magia, porque a magia ten que ter sempre un espectador. Entón, a verdade é que os adultos que veñen disfrutan moitísimo, eu estou encantado con eles tamén. É unha disciplina moi amable, moi difícil, moi divertida, moi divertida de practicar e que despois xa podes poñer en común moi rápido. Que tú estás tocando, pois non podes estar todo o día coa guitarra, pero unhas cartas as levas no peto, chegas ao bar, estás coas cervezas con amigos e te mira, estou yendo a clase de magia e vas quedar ben, a xente se diverte, entón, eu penso que os adultos agradecen moitísimo. As cartas é un bo inicio, a magia con cartas? Sí, a magia con cartas dentro da magia que ten moitos apartados, son moitas disciplinas, pois as moedas, as grandes ilusións, o mentalismo, a carta magia é máis avanzada, e ademais que en España os grandes referentes da magia española, que son os grandes referentes da magia mundial, como comentaba antes Arturo Ascanio, seguramente sone o nombre a máis xente que Juan Tamariz, é un mago que non coñecen, pero que foi un mago moi importante aquí en España, se chamaba Gavi Pareras, un mago catalán excepcional. Eran os tres principalmente cartomagos, facían todas as disciplinas, pero especialmente cartomagos. E se vas á historia da magia, os principais magos eran cartomagos. Entón, por eso, cartas, para empezar, para acabar, para continuar, para min a raíña dentro das disciplinas dentro da magia. E por que as cartas? Que teñen as cartas con magia? Pois a verdade é que, pois, como que unha cousa que está de sempre, que claro, tamén moito ven das trampas de xogo, dese mundillo que se adaptou, eu o que penso que non porque o elemento é moi versátil, permite un montón de cousas distintas, e sobre todo pois, é o elemento que máis se ha estudiado. Quizáis no outro mundo, nun universo paralelo, pois o que máis se estudiou foron as cordas, e a mellor magia con cordas, pero no que vivimos nós, a magia máis avanzada, máis evolucionada, con máis desarrollo técnico, teórico, é a magia con cartas, eu diría con diferencia coa anterior. Con cartas, coa baraxa de póker. Coa de póker, sí. Coa baraxa española non é tan Eso habitual. é unha tristeza, de feito, pero eso para a tradición anglosajona. Al final, a magia, sobre todo a magia de preto, comezou a poñerse de moda en Estados Unidos, nos anos 20, así, foi cando que tuvo gran crecemento a magia de preto. Antes a magia era máis en escenarios e teatros, pero nos anos 20 en Estados Unidos, unha xeración de magos americanos, pues, da Ivernon, moitos magos desta época, levaron a magia de preto a outro nivel, e claro, pois, cando os magos de aquí leemos os libros, te chega un libro e te explica coa baralla de póker, que non ten nin o mismo número de cartas, ten outras propiedades, ten cores de dúas cores, que a baralla española non, entón hai xogos que só se poden facer coa baralla de póker que non coa española, e pois esa tradición se heredou, e a verdade que, quitando algún mago español que si reivindica o usa a baralla española, a verdade que son os menos, a maioría directamente usamos a baralla francesa. Siguen sendo esos anos 20 do século pasado a época dorada da magia? Sí, da magia de preto, sí. Sobre todo en Estados Unidos. Despois en España hai outra época, aquí en España, aos anos 70, quizá é a época máis dorada, se funda un club, un grupo que se chama Escola Máxica de Madrid, onde quizáis a máis vanguardista chega aquí a España, e España, de feito, é referente mundial de magia deses anos. Pero en Estados Unidos, nos anos 20, sí, con diferencia, aí aparece unha xeración de magos, 20, 30, 40, toda esa primeira mitad do século, chegando hasta os 70,
hai unha xeración de magos americanos extraordinaria que levan a Maxia a outro nivel, sen lugar a dúbida. E hoxe cando a tecnoloxía está tan presente, cando parece que, comentábamos antes de empezar, antes que calquera pode facer algo que hai uns anos nos parecería Maxia co cacharro que levamos no peto, que momento está a vivir a Maxia de preto, a nosa Maxia de toda a vida? Sí, eu penso, o sea, que por a parte da tecnoloxía non creo que a Maxia teña moita relación coa tecnoloxía, sí que tivo no pasado, pero a día de hoxe, os xogos que teñen que ver coa Maxia e a tecnoloxía, eu penso que non acaban de funcionar porque para o público eso non é sorprendente, porque a tecnoloxía é moito máis sorprendente que a Maxia. Fan cosas, o sea, non sei, temos 3 cámaras que están grabando, isto se está emitindo, a xente pode ver, eu trato de explicar como funciona algo disto, non entendo nada. Pero non nos sorprende, o hemos normalizado, e a Maxia non pode ser algo normalizado, a Maxia ten que ser algo extraordinario, cunha carta se transforme en outra extraordinario, que é moito máis doado que se eu teño que diseñar unha cámara destas podo morrer no intento. Hai a frase esta que a mí me gusta moito que se eu viaxara ao pasado non podería demostrar que veño do futuro, pois é esa persona, non? Entón, penso eso. O único que eu noto que hai máis afección aí é o problema das redes sociais, que ahora se ha posto moi de moda este tipo de xente que sai explicando un truco en internet. É problema non que se expliquen trucos. Iso que facedes? Vos perseguídelos, tedelos nunha No, lista negra? pero eu penso que é bo que se expliquen trucos, porque penso que quen ve un truco para aprendelo se vai volver mago, eso é boísimo porque crea. O problema é que ahora hai este formato de TikTok que duran un minuto. En un minuto te enseñan o truco e como se ve desde detrás. E non te dá, é como demasiado banaliza demasiado que é o segredo. Que non é o mismo que se tú vas a YouTube e ves un vídeo de 15 minutos onde te explican un truco. Eso é fantástico, eso é aprender Maxia. Pero o outro é consumo rápido e a xente que o ve non vai a aprendelo, non o vai a practicar, é solamente o morbo de coñecer o segredo. E eu penso que eso, pois, quizá é o único máis inconveniente que nos toca vivir, pero tamén é verdade que cando empezou a explicarse a Maxia en YouTube, había o debate nesa época, era moi cativo, era se a Maxia se acabaría porque todo o mundo podería acceder ao segredo. Sorpresa, non pasou nada, a Maxia sigue sendo moi vixente como arte. Eu entendo que este debate que toca a miña xeración é que, sorpresa, non pasará nada, a Maxia seguirá igual que está. A Maxia é demasiado poderosa e pode sobrevivir a que se saiba o segredo ou non. Antes de marchar, Óscar, dalle un grolo, que ben o mereces, pero creo que se arrancamos con un truco, podemos marchar con outro. Veña, pero este vai ser, falei moi ben das cartas, pero vou facer un de moedas. Bueno. Que estes por aquí. Mira, vou subir as mangas o primeiro. Eu non levo, creo, Pero eu sí. Levas sí? Teño as miñas moedas, que son unhas moedas un pouco peculiares, son dólares de plata. Entón, como son peculiares, mira, vou deixar aquí para que as examines, as comprobes, e vexas que non teñen nada raro, nada porque quen pensa que son monedas de mago, quizáis teñan algún truco. Son de verdade. O sea, non chega con traer a baraxa de póker, hai que traer dólares. Hai que vir aquí preparado. Entón, mira, son 4 moedas, as vou colocar así, non sei se aí a cámara as pilla, nas puntas dos dedos. Se ven que teño 4 moedas, nada máis nas mangas, nada máis nas mans, e todas as mangas como están. Arriba. Arriba, para que non se diga, non? Eu vou tratar de que estas moedas, de alguna forma, vayan viaxando, se vou colocar así, dun lado a outro. 1, 2, 3 e 4. Mira, vai a primeira. Esa está. Xa está o qué? Que aquí só quedan 3, porque aquí chegou a primeira das moedas. Curioso, verdade? Mira, o que se pode repetir con esta segunda, que non só se ve como viaxa, senón que además se escoita. E dúas. Coa cousa curiosísima, verdade? Mira, imos coa terceira. Esta vez vouche pedir que me agarres aí a boneca, aí. Eu, aquí? Aí está, para que veas que non me pase. escapa. Pero aí así, mira. 1, 2. A ver. Eu anotei chegar. 3. E 1. Pois non anotei pasar, E mira, a última vou facer máis difícil, vou facer na túa man palma arriba. Me a túa man palma arriba? Esta mismo. Eu penso que esta, sí, hai que penso que se... Mira. 1, 2, 3, 4. Nin máis nin menos, sí? Se tes 4, eu retiro 1, cantas te van quedar? 3. 3, hasta aquí a matemática básica. Ata aí chego. Pois mira, vou retirar esta, pecha así a man, e lle das a volta. E a última, vou tratar de que viaxe da miña man ata a túa man, sí? Tens que apretar forte e non parpadear. Tiñas 3. Estás apretando forte. Sí. Ti mesmo, xira a man, abre moi despaciño, veamos se que aí se veñen. 1, 2, 3 e 4 moedas.
Pois xa, isto foi todo. Pois nada, eu acabo de quedar como un auténtico cativo ou como un público, un espectador de hai un século igual de alucinado con esta magia que nos acaba de traer Óscar Fernández de Magia en la Manga. Durante todos estes 3 días van a estar no Culturgal con obradoiros para todo aquel que se queira chegar e a quen lle saiba pouco, que saiban que teñen esa escola en Vigo, ese Hogwarts pequeniño en Vigo para todo que se queira achegar. Un placer, non hai nada, non? Non hai nada, gracias. Graciñas, Óscar. luego. Facemos unha pausa rápida e seguimos, agora falando de audiovisual, nun momento. Curiosamente, hai un poema do libro no que eu falo un pouco con Antonia Pozzi, que era unha poeta italiana que se suicidou aos 26 anos. E o curioso era que hoxe, pensando nos textos, pois decateime de que é hoxe o Cabodano, non? Que o día no que morreu Antonia Pozzi foi o 3 de decembro de 1938, de maneira que, pois, máis motivo. Ero io un immenso cielo d'estate. Antonia Pozzi, no seu propio idioma latino, desenvolve unha visión que se propaga como a frémito, segado e fugaz, interposto entre a conciencia desa imaxe e os mares glaciares, espello de rosas, a piques de se crebar sobre sí mesmos, desencadeados do mundo, orientados ao abisal, como rosas, digo, o corredor oceánico. A visión celeste e xenuína que descobre o que estaba oculto para se abandonar, sucedeu nalgún instante anterior ao camiño en que a poeta ingresaría para sempre contando 26 anos, bicando a man de Erebo, desprendida, pétalos, desencadeada do mundo. Nalgún instante anterior a conxuntura en que olla para o ceo e xa non é verán centrífugo, olla para a travesía última e rivalizalle a mirada, internase, cegamente salta. Lonxe de 1938, alguén se encontra distinta, cun deserto ás costas, diante unha praia futura que crea, destrúe, peito escuro, a iridiscencia nocturna do real. Dous enmudeceron. Nun arco temporal azul e glutinoso silencio arredor, a longitude dun devir comprimiuse nunha sílaba borrosa de linguaxe, un resplandor, súbita caída que emerxe, pendurados de algunha maneira, dous temporalmente sostidos. Míranse a través dunha vexetación que medra, que se emulsiona no corazón do vento e deixa soamente unha verde lámpada desnacida de aire onde ondular. Mirarse auga, rumor distinto. Faltaba arco temporal de 5 días para que un pequeno enigma doce e amargo, ángulos dispersos, sobrevivisen nese instante, cando no cristal chove por dentro, cando nos ollos non se miran, no recordo confunden as palabras. Do que concirne é a vívida viaxe, incendiadas as fronteiras da viaxe, e cada descoñecida porta esvaece límites. Convidan a unha floración na hora xorda en que están estando próximos, inclinados cara a, proclives, tendentes, lenitivas as linguas, unha sucesión de dous, sucesións, horizontes afástanse, como unha sede que fai alongar un corpo, e bebe sed de vaso que non bebe. Unha luminaria interior medra, mentres abre camiño, mentres oco de sol radiante para sol negro preparándose. Moitas grazas. Moitas grazas. Pois aquí estamos de volta, dende o Pazo de Cultura de Pontevedra, nesta edición 2025 de Culturgal. Seguro que nos estades vendo agora mesmo en streaming, ou polo YouTube do Culturgal, ou para a plataforma de agalega.gal. Xa sei que hai que dicir por onde se nos está vendo, pero que se nos está desvendo, pareceme obvio que tedes que sabelo, polo menos un dos dous, pero por se falla, aí vos queda outro. Vimos de falar de maxia e imos falar de algo que de alguma maneira tamén integra a maxia do audiovisual. Gaspar Borollón, como estás? Moi ben, moi ben. Vicepresidente do Claustro Audiovisual de Galicia e que mentres escoitaba, ademais, agora Óscar,
Dicíame que pasa, está vendo unha fuga de talento do audiovisual cara a maxia? Ou... No, realmente estou alucinando porque eu dou clase na Facultade de Comunicación en Santiago e das últimas promocións teño varios alumnos que elexiron o camiño da maxia a nivel profesional. A ver, isto que se di da maxia do cine, pois levado Exacto, ao eu puro estaba pensando extremo. na maxia da radio, na maxia da tele, e resulta que tomárono literalmente. O pé da letra, o pé da letra. Ves de falarlle a rapazada, non neste caso alumnos da universidade, senón alumnos dos institutos que son os protagonistas sempre na primeira mañá de Culturgal, venres pola mañá, son eles os que teñen prácticamente todo ese espacio para eles, bueno, eles e os políticos que viñeron a inaugurar, lóxicamente, e toda esa xente que teña a sorte de poder achegarse un venres pola mañá como este recinto. E velles falar precisamente do futuro audiovisual, que eu penso que o futuro audiovisual que pode ser o deles non ten nada que ver do futuro audiovisual no que pensábamos nosa soidade, non? Porque anda que non cambiou a cousa. Cambiou moito, e fíxate, e de feito arranquei contándolles unha cuestión que é de pura actualidade, pero creo que dimensiona moi ben o punto no que estamos. Estamos no 2025 e hai unha peli galega na pura carreira aos Óscar, como é Sirat, nunca unha peli galega estivo nesa situación e nesas condicións. Agora depende de outros factores que van máis alá do talento que hai detrás da peli e que teñen que ver pois, con todo este xogo de lobbies, exhibición e demais que hai na Academia de Hollywood, pero están aí. Iso quere dicir que son unha das 6 películas en fala non inglesa máis importantes do ano, sen dúbida. No ano, no mundo. No mundo, efectivamente. Hai 20 anos, eu rematei de estudiar hai un pouquiño máis de 20 anos, houve outra peli que estivo nesa carreira e que tamén teña moita relación con Galicia, que era Mar Adentro. Cúmplense 20 anos agora da estrea de Mar Adentro. E fíxate, daquela contouse unha historia puramente galega na que nin había técnicos galegos, na que había unha parte do reparto que eran galegos, pero nin sequera eran os principais, e non era puramente a efectos de producción unha peli construída desde Galicia. Nestes 20 anos estamos no punto de que unha historia que non se roda nin un só segundo en Galicia, Ni que é unha historia galega. nin que é unha historia galega, é unha peli galega porque está construída desde Galicia por talento galego, por produción galega, por un director que escribe a súa historia desde Galicia, e creo que dá unha idea moi clara de como cambiou o asunto, non? É dicir, pasamos de ser un lugar con moita iniciativa, moito talento, pero que non tiña o músculo como para poder desenvolver producións a ese nivel, a un lugar que de pronto está no mapa do audiovisual internacional e creo que a carreira dos Óscar como que o evidencia moi claramente. Pode ser unha das probas máis palpables, pero temos o exemplo das series galegas rodadas en Galicia, protagonizadas así por galegos que sempre aparecen entre as máis vistas nas grandes plataformas. Que pasou dende entón? Que pasou dende Mar Adentro a Sirat para que a cousa cambiase tanto? Básicamente o que pasou foi que ese talento que no seu momento se construíu arredor daquela iniciática ficción galega que nutría aquela época de televisión de Galicia de entre os 90 e primeiros dos 2000, todos temos a referencia histórica de Mareas Vivas, de Pratos Combinados, o que lle dá aos profesionais galegos un saber facer que os convirte en xente especialmente cualificada dentro do ámbito nacional. No momento no que as facilidades de produción permiten empezar a deslocalizar as producións, de pronto aqueles profesionais convírtense en alguén especialmente relevante dentro do país. Aínda que Galicia non sexa o polo máis atractivo do mundo en canto a horas de luz ou en canto a exencións fiscais como teñen outros territorios como Canarias ou... Bueno, se nos pusieran ahora que nos corresponde, igual sigue. Igual sí. Pero a cuestión é que de pronto temos unha serie de profesionais afeitos a facer moito con moi pouco que a medida que van tendo un pouquiño máis para facer están ao nivel de calquera territorio do Estado. Chegan as plataformas a partir de mediados da década pasada e as plataformas precisan contidos e empeza a abrirse o abano de posibilidades de xente que pode construir esos contidos, de produtoras que xa non son exclusivamente as grandes corporacións mediáticas de Madrid e Barcelona, sino que empeza a abrirse. E as produtoras galegas empezan, e o talento galego empeza a sumar nas plataformas. E agora mesmo, por poñer un caso do que está pasando agora mesmo en Galicia, hoxe en día, hoxe mesmo, estánse rodando 3 ficcións para plataformas en Galicia. 3 series de ficción. Estáse rodando en Vigo, estáse rodando en Santiago, estáse rodando en Coruña.
creo que, quitando Madrid, depende do momento do ano, en ningún outro territorio do Estado se está rodando ese nivel de serie de ficción española neste momento. Entón creo que esa é un pouco a evolución, non? Todo sae do mesmo lugar, que é o talento, que se vai acompañando dunha serie de circunstancias de produción e económicas que nos levan ao momento actual. Hai un talento visible, ti falabas, por exemplo, falamos de Mar Adentro, falabas de Pratos Combinados, aí estaba Mabel Rivera, creo que Tamar Novas tamén estaba ali, se non me falla a memoria, un Tamar moito máis novo que Nava, por suposto. E agora, nesas series que están dando a volta ao mundo, atopamos a moitos rostros que nos coñecemos pois desde Marías Vivas. Falo de Tosar, falo de Carlos Blanco, falo de Miguel de Lira, que hoxe son rostros habituais e coñecidos para os espectadores, iba a decir para os espectadores do Estado, pero non, moitos deles son rostros coñecidos máis aló das nosas fronteiras. Pero non é só talento actoral, hai talento detrás da cámara, non? E incluso ese talento artesanal do que falabas ti esta mañá, igual que falábamos da maxia que chega onde non chega a tecnoloxía, todo isto empeza escribíndose, pensándose, tendo unha idea. Absolutamente. Hai nomes que para o gran público son máis descoñecidos, pero que para a profesión en España son referenciais. Poño o caso de dous profesionais os que admiro e que me son moi próximos, que son os creadores de series como Hierro, como Rapa, como La Canción, a serie sobre a primeira victoria española en Eurovisión, de Maciel e tal, que son Fran Araújo e Pepe Coira. Fran é un tío de Vigo, que agora mesmo está na produción executiva de diversas series de Movistar, e Pepe é un tipo de Rábade, Lugo. Un dos dous, de feito, Pepe sigue escribindo estes guións maravillosos desde a súa casa de Rábade. O cal nos dá unha idea de que hai un perfil inicial de profesional detrás da ideación de moitos destes proxectos que ten que ver con xente que desde aquí sabe construir historias, non? Pero se nos vamos incluso á parte máis técnica, temos un feixe, un abano amplísimo de directores ou directores de fotografía que algúns identificamos claramente e outros non identificamos tan claramente. Por exemplo, series diarias de televisión, La Promesa en televisión española, que nunca nos viría como referencia de serie de prestixio e tal, veñen de gañar un Emmy internacional, e temos a un tipo como Miguel Conde, que é un director de Vigo, que se foi especializando neste ámbito da ficción diaria de televisión que é tan consumida e que se pode facer tan exixente. E que se pode facer con moita calidade dentro desa exixencia de minutos de rodaxe que tens que sacar o día, e ten un premio internacional alucinante. Evidentemente, os nomes a que nos levan, pois, os nomes máis coñecidos levannos a Jorge Coira, David de la Torre, xente que está, Carlos Sedes, xente que está dirixindo series de plataformas de moito nivel. Pero por detrás hai un plantel técnico alucinante de xente que é descoñecida para o gran público, pero que calquera que veña a Galicia ou que se interese por poñer unha pata de produción en Galicia vai estar buscando eses profesionais. Algún día alguén vai ter que facer un estudio de como está colaborando Pepe Coira na creación do noso imaginario colectivo, porque calquera proxecto que se toca sempre dá a sensación de que ele está por ali, aínda que sexa de paso, non? Sí, e é moi bonito currar con Pepe, porque é alguén a quen lle cabe na cabeza cousas tan dispares como exactamente que camiño pode seguir este asesino para que non o descubran, e ao mesmo tempo estar ideando que é o que lle pasaba a Castelao pola cabeza cando viaxaba a Bretaña naqueles anos. O conto que todo fai desde o mesmo lugar, e para min ese é o gran talento de Pepe, que é entender moi ben a condición humana. Vai ser tamén que Rábade é un lugar especial, vai ser como a Illa de Perdidos, onde confluían as forzas e daba este tipo de resultados. En todo isto que lles contaches, digamos que todo isto foi un repaso para chegar ata aquí. O audiovisual está abrindo, máis aló de todo isto, camiños que non sei se ti máis eu nos podemos imaginar cara onde van. Falo de todos estes rapaces que seguro que moitos deles pensan ser creadores de contido, youtubers, streamers. Que é o que máis lles pode chamar a atención de todo o que se está a facer agora? Mira, eu fago un exercicio sempre, os meus alumnos son na Facultade de Comunicación de segundo de carreira, máis ou menos, é dicir, son chavales que chegan, que os collen 19 anos, máis ou menos, son estudiantes de audiovisual. Sempre os primeiros de curso, eu solicitolles que me trasladen que é o que están vendo. Levo 6 anos ou 7 dando clase e fun vendo moi claramente a evolución de xente que se vai a dedicar ou que pretende dedicarse profesionalmente a isto,
que cada vez máis, xa non me digamos que abandonan a televisión convencional, ou incluso que van abandonando o consumo en plataforma para ter un consumo moi elevado de contidos desde redes sociais. E estamos falando de estudiantes de audiovisual, de segundo de carreira de audiovisual. Non temos máis que ver como mesmo os políticos con maior ou menor sorte van aterrizando en TikTok. Sí. E iso que algún marchou para Madrid dicindo de min que non agarden que faga política de redes sociais, e mira agora. Tacatá. De tal forma que hai como novas formas de contar que responde a toda a lógica do mundo, quero dicir, cada nova xeración foi adaptándose aos medios vixentes e que lideraban a comunicación no seu momento, o sea, pasounos a todos. E neste proceso, cantas veces morreu o cine, desde os anos 50 que naceu a televisión. Entón, creo que hai unha nova forma de contar que é como moito máis exixente a veces en tempos de consumo e en hábitos de consumo, e está o caso de como funcionan os algoritmos das grandes plataformas e como podemos buscar a atención da xente para que non desconecte, e calquera executivo de plataforma audiovisual vai che dicir que a súa competencia non é a outra plataforma, sino que é o teléfono móvil, porque é co que realmente desconectamos cando estamos vendo unha obra audiovisual, e por iso o cine é tan maravilloso. Non lle facemos caso ao móvil, ou por Dios, non lle fagamos. Pero a xente sabe as películas co móvil. Antes nada máis que se vía Eurovisión co móvil, agora vese todo co móvil. E coméntase, e párase, e desconéctase. Xa che digo, a experiencia destes anos de traballar con plataformas, particularmente hai ben pouco que tive ocasión de traballar por primeira vez para Netflix, eles trasládanche o estudiado que teñen esa desconexión para deixar de atender e deixalo en play, pero ti estás con outra cousa. E dai que exista como unha serie de indicacións de produción comercial asociadas a xerar puntos de interese cada certo tempo. Obriga a escribir de outra maneira tamén, claro. Claro, co cal, digamos que hai unha serie de hábitos no consumo audiovisual que se trasladan puramente á creación. Con todo, hai moitas formas de crear e evidentemente hai obras que son máis construídas para un consumo masivo e outras obras que son máis construídas para a transmisión dunha determinada imaxe, dunha determinada idea ou dunha determinada historia e que están ás marxes desa forma como calquera disciplina artística, no fondo. Hai cultura máis de masas e cultura máis con outro obxectivo, non? Pero sí que é certo que esa forma de consumir e esa realidade do consumo cultural na sociedade trasládase evidentemente a forma de escribir e a forma de producir. O sea que agora cando fan, parece que están prohibido facer pelis que duren menos de 2 horas e media é porque son conscientes que a mitad da película estamos a outra cousa. E sobre todo que hai como moitos hábitos, non? Pero por exemplo, a cuestión da duración moitas veces ten que ver coa identificación con un autor que aquilo que había anos de la versión del director, ahora cando ves unha peli ti estás enfrentando la versión del director, porque de alguna forma a peli ten que enfrentarse a maior produción de consumo agora mesmo en canto a formato que a serie. Estamos no momento das series nas plataformas. Estamos afeitos a outras temporalidades a hora de consumo. Non pensaches tantas veces en esta serie que me acaban de facer en 4 capítulos de media hora porque non me fan unha peli? E moitas veces serían máis indicadas narrativamente como pelis, pero no momento entramos nisto de quen paga as cousas, quen paga a conta. Cando quen paga a conta considera que o rédito comercial é mellor se isto é unha serie que se é unha peli, bueno, estiremos un pouco máis e fagamos unha serie. A min xeroume moita tenrura no seu momento cando na promoción del Irlandés Scorsese, que agora está tan presente en redes pola súa filla e tal, pois fixo un vídeo trasladándolle aos espectadores unha petición de que, por favor, que viran seguida a película, que non parasen, que a viran na casa, por favor, como terían feito no cine, non? Claro, cando un tío como Scorsese considera que precisa trasladarlle iso aos seus espectadores, o sea, un tipo que hai que reverenciar, pois claro, que podemos facer con calquera cousa, con calquera obra que fagamos, partir da base de que o espectador vai na ver de corrido, ni de coña. Bueno, se en 20 anos segue Culturgal e seguimos aquí, podíamos volver a falar de que foi dese futuro do que os elles falaches os rapaces do audiovisual, do noso audiovisual, do audiovisual en xeral, e ver sobre todo canto acertamos.
Sí, e se cada dentro de 20 anos ti mesmo estamos facendo trucos de maxia para chavalada. Igual sí. Oye, non marches en unha quiniela. Xa sei que depende de outras condicións que non teñen nada que ver co artístico chegado a este punto, pero cantas posibilidades de ves a Sirat? Se tivese que poñer unha porcentaxe agora mesmo, diría que un 75%. Non está nada mal, A ver quen sai con 75% da casa. Gaspar Urullón, graciñas por estar hoxe connosco, de verdade. Piacere, Luis. Grazas. Pausa e falamos de libros. Manifesto todos los días. Pero aquí estamos. Somos nós. Chegaron por fin as patinadoras. As patinadoras, ou a lo menos así nos chaman. Escorregamos na pista, a vista de todo o mundo, e agora cargamos coa culpa da caída. A dor do corpo incorpórase á vida. Hai que seguir adiante, aínda que a ollada dos fites sexa permanente. As patinadoras érguense soas, ou mellor, coa axuda das compañeiras. Así, no medio do xeo, amosan as súas fronteiras desafiantes. Así, no medio do xeo, amosan as súas fronteiras desafiantes. As patinadoras, no medio do xeo, chegaron por fin. Aquí estamos, somos nós, as patinadoras. Ou ao menos así nos chaman. Escorregamos na vista, a vista de todo o mundo, e agora cargamos coa culpa da caída. A dor do corpo incorpórase á vida. Hai que seguir adiante, aínda que o llano Amiga, a policía non pode deter a neve. Amiga, a policía non pode deter a neve. Amiga. Amiga.
É por iso que seguimos a vivir no primeiro inverno do mundo, como as flores do monte, púreas e fortes. Arriba a campaña. Pois ao final unha cousa está nos levando a outra nesta primeira edición e primeira emisión mundial de Culturgal Televisión. Se ademais chegamos ao audiovisual, do audiovisual, de alguma maneira, imos tratar con o noso seguinte invitado. Imos falar agora deste libro O País Invisible, vese, o País Invisible. Se non se ve, seguirá sendo invisible, pero de visibilizarlo estás encargando dende hai semanas o seu autor, Arturo Lezcano. Que tal, Arturo? Moi boas. Moi boas, que tal, Luis? Imos falar da gran crónica, e creo que da gran crónica pendente da diáspora galega, pero por enlazar co que acabamos de ter. Acaba de estar aquí Gaspar Brollón, co que ti tes moita relación recente, non precisamente por este libro, non? Non, vi a Gaspar, digo, vou sentar no sofá aí, non? Compañeiro, ademais escoitaba falar e non podía estar máis de acordo nesa cantidade inxente de talento. Moita dela ten que marchar, outros como Gaspar quedan, e efectivamente, bueno, pois el está facendo, ou fixo xa, unha produción que fixemos xunto a Portocabo, outra produtora galega, coa produtora miña que é Aila Lelo, un documental para Netflix que saiu, que se estreou hai 3 semanas, sobre unha historia surreal nas Illas dos Azores en Portugal, e Gaspar estivo aí á frente da postproducción e da montaxe. Bueno, pois un placer verlo aquí e, por suposto, traballar con él. Estábamos falando, e el viña a falar do futuro do audiovisual, e ao final, agora, neste momento, no que sí xa se pode falar de industria, el contaba, non se chegaches a esa parte, cando mar adentro estaba na carreira dos Óscar, e aínda que era unha historia galega, prácticamente non había presencia galega. Hoxe, según a túa experiencia, como está a nosa industria audiovisual? Home, algo melloramos, se cadra mar adentro, pois, bueno, polo menos, acórdate de Javier Bardem falando con acento galego, xa era algo, xa non era Beatriz Carvajal e la Casa de la Troya, con Fede Pérez, por exacto, certo. Era ese acento culpa de Federico Pérez, efectivamente, non? Dai xa pasamos a outras cousas nas que polo menos tiñamos un pouquiño de máis presencia, inda que fose simbólica, a unha máis real e a caída, o caso de Fariña nas series de plataforma, e a partir de aí eu creo que sí, bueno, pois é un momento diferente polo menos, non? Falabades de Sirat, pois que dicir, non? Sí, é outro momento, se cadra, oxalá todos os que vivimos fora puidésemos estar aquí e desenvolver o noso traballo, porque sería sinal de que dende onde se dan os cartos e de onde se pode financiar certos proxectos, pois hai lugar para todos e para todas. Mergullado como estás agora nesa pata audiovisual tamén, cando estabas ultimando O País Invisible, pensabas, isto ten, non sei se un docu, unha peli, unha ficción, bueno, aí hai 200 documentais ou 200 historias de ficción. Bueno, ese é o problema. Que non son ficción. Ese é o problema. Con cal quedamos, non? Ti que liches o libro cal se pode facer, é verdad que como é un libro transversal, palabro terrible, pero é verdad que, bueno, pois atravesa épocas, países, moitas historias e personaxes, é difícil darlle, o mellor, unha linguaxe de non ser centrando nunha historia, non?
Sí, hai linguaxes que sí poderían ser, seguramente no teatro, por exemplo, que sí se pode facer unha especie de baseado no libro literal, con historias transversais, porque este libro, claro, só trata sobre 120 anos da Nada nosa máis. historia. En cantas persoas? Claro, 150, 200 as que quedaron aí, entrevistas? pois, despois de moito cortar, pois máis de, sí, 180 ou algo así, e eu polo medio, pero que non son ninguén, pero que se houvese que enfiar de algún xeito en algunha das linguaxes, pois podería ser. Sí, hai moitísimas historias, e esta é unha das cousas polas que fixen o libro, non polo audiovisual, senón porque estamos afeitos, e bendito sea, a ler sobre a diáspora dende o mundo académico, e tamén dende a ficción, pero faltaban as historias reais, a famosa non ficción, pero bueno, eu diría contos reais, non? Eses son contos reais os que están aí deitados no libro, entre todos tento, non sei se chego a facelo, pois enfiar ou facer ou trazar os puntos que unen ata formar esa figura dese país invisible que, bueno, a min unha das cousas que me gustou que non tiña seguridade antes de que saíse o libro, era se ia entender. Ti mira como estamos de autoestima. Pero si entender que o libro, a propia existencia do libro, o título. O país invisible, eu non sabía, bueno, de logo, alén Pedrafita xa outra historia, pero tamén o entenden, pero aquí é verdad que eu non sabía se iba a entender. Por que non se iba a titular así originalmente, non? Bueno, tiña moitos títulos, pero aí no podio finalista estaba o país concéntrico, que eu deralle nun título dunha revista argentina para tentar explicar a diáspora galega. Había unha homenaxe a Celso Emilio co aquelo do país infindo, da fronteira infinda, non? Do libro de Celso Emilio, La fronteira infinita. Incluso cheguei a pensar no país fantasma, non? Pero claro, como tamén é un libro que original é en galego, pero axiña xa foi traducido e saiu uns días despois, bueno, traducino eu xa pensando en unha editorial de Madrid que aposta polo galego e que de valorar moito, pero E que hai libros del Cao, libros del Cao, pero sí, pero que había que pasalo a castelán e non me cadraba. Entón dixen, bueno, o país invisible eu creo que é o que máis nos retrata. Ese país invisible, inda que apareza no maravilloso deseño de Artur Galocha, Galicia, ten a súa contraparte, o seu negativo, digamos, no El País Invisible, que é unha capa branca co mapa de Galicia en vez do ceo do mar, e así poden conversar xuntos en librerías, como están estes días, pero non se refire a Galicia territorial, entendamos, a Galicia interior, a Galicia xeográfica, administrativa e política que coñecemos, senón que é todo ese mundo, sí, a Galicia interior e tamén a Galicia americana neste caso, porque despois temos, por suposto, a europea e de outros países que non está tratado no libro. Isto trátase do que eu, bueno, chamei epopea por darnos un pouquiño de peito que parece que nos falta, faltanos e moitísimo dende hai tantísimo tempo, e esa contorna, sobre todo atlántica das Américas, dos Estados Unidos ata Ushuaia, poñamos, con Galicia, coa Galicia territorial, e todo o océano no medio. Esa sería o país invisible, a Galicia invisible, que ten tamén un correlato, un substrato, máis ben, un subtexto máis alá das fronteiras, dos mapas, e todo o que se supón que ten un país, que son as historias das persoas. As persoas normalmente invisibles, porque son anónimos, que non contaron as súas historias, máis alá do marco da porta ou da lareira da súa casa, en tempos, agora sería a bilbaína ou a vitrocerámica, tanto dá, e sobre todo as mulleres, claro, porque son as doblemente invisibilizadas. Eu trato de facer a miña chega, que dende logo é totalmente insuficiente, porque non dispoño das fontes directas que teño cos homes, que son os que, bueno, pois que vou dicir, que non se saiba que son os que protagonizan o relato, tamén, aparte de todo o resto da historia do mundo, tamén da diáspora. Pero por que pensabas que non se iba a entender o de invisible? Parece bastante claro. Bueno, porque non sei se entender, pero non sei se o tiña que explicar, se o tería que explicar. Chamoume a atención que antes de sair o libro, no verán, a xente do IGADI chamoume, sin saber que ia sair o libro, para a maratón de galeguidades que fan en xullo, en agosto, bueno, sabían da miña traxectoria, digamos, nas Américas, que vivín bastantes anos, e dixeronme de participar, e dixenlles, mira, xusto vou sacar un libro sobre a diáspora, non me digas, tal, como se chama? Dixeronmo no maratón, nunha conversa como esta, como se che digo, mira, vou sacar un libro sobre a diáspora, como se vai chamar? Pois O País Invisible. Bueno, pois quedei sorprendido porque aos 3 minutos a persoa que me estaba entrevistando xa utilizaba o País Invisible como sinónimo da nosa diáspora.
E dixen, non, entón sí que callou, Funciona, entón funciona. sí que funciona, e eu tiña as miñas dúbidas. Ti imaginas que dentro de 20 anos isto este generalizado, que a nosa diáspora sexa o país invisible? Non creo, a ver, Resistráchelo, como correspondía. Dende logo non ten ese, non teño de bezo de aparecer por ese lado, non, para nada. É máis, oxalá non fose invisible, e fose moito máis visible, non? Esa é unha das cousas, o libro non estruturalmente, pero sí neses artefactos narrativos que teñen moitas veces os textos ou os capítulos, traballo bastante sobre o mundo das dicotomías e das contradicións nas que abondamos moito en Galicia, non? E unha delas é esa, chamarlle o país invisible para que non sexa invisible en algún momento, falar de esquecemento cando quero falar de memoria, e por suposto, pois, o que nos define que é o minifundio, pois como a nosa escravitude de ascripción á terra e de ter que estar aquí atados, pero que ao mesmo tempo nos permite, ou nos permitía sobrevivir e, ademais, ter un anaquiño de terra para alugar mesmo estando afora da terra ou vender e poder ter uns cartiños para sair e buscar a salvación. Nesas contradicións creo que nos movemos, entre outras moitísimas, non? Bueno, o concepto de Galicia e o concepto de España na diáspora é unha absoluta contradición permanente e que xa dá tantas voltas que non sabes por onde ir, e moitísimas outras cousas, pois nese caso eu creo que o país invisible, oxalá dentro de 20 anos, se entenda para dicir aquilo que chamaban país invisible e hoxe está moito máis visibilizado porque pois hai unha serie de ferramentas que nos fan, sobre todo, casi fachendear, eu diría que fachendear, ainda que sexa un pouco despectivo, pexorativo o termo, dun proceso que eu, xunto coa lingua, non sei doutro que sexa tan transversal e definitorio do que é Galicia. E que nos toca a todos. Eu creo que non hai ninguén A todos. que non este de alguna maneira interpelado por este libro. Bueno, claro, ese era o outro obxectivo. Cando falaba co editorial, a ver, digo, editorial de Madrid, e por suposto ninguén é de Madrid nesa editorial, non? Entón, Nin o escritor. Non, nada, pero nin os editores, ninguén, non hai nin unha persoa de Madrid, non? E todos entenden, especialmente o editor, Emilio Sánchez Mediavilla, que é unha persoa moi importante na construción tamén do libro anterior que fixen con eles, entende, bueno, de Santander, e entende perfectamente, non é así, a diáspora galega, a máis entende o termo diáspora en tanto emigración máis exilio, bueno, perfecto. Pero non sei se entendía por que eu facía iso, eu dicíalle, enténdase esta expresión que vou dicir, non? Pero, digo, Emilio, mira, se é en termos comerciais, que eu non o fago en termos comerciais, pero pensando en vos, que sodes unha editorial pequena, hai galegos por riba das nosas posibilidades. Non hai... Galicia, os galegos non é Galicia. Non somos 2.700.000. Tiveches que empezar por explicarlle o que era o país invisible ao editor. Entendeuno perfectamente, non? No, galegos non sei cantos pode haber. Eu sempre poño o exemplo do EPIC, do Museo da Emigración en Dublín, que o primeiro que che chantan aí diante da cara é, non me acordo o número, pero dis, que cousa rara, di, imagínate, 70 ou 80 millóns, hai 80 millóns de irlandeses no mundo. Galicia poucos menos debe ter, non sei cantos, pero dende logo non somos 3 millóns, nin somos 5. Por que? Porque galego non é quen nace só na terra, senón que hai outra cousa que tamén nos define, e isto podecho dicir calquera, e xa me pasou permanentemente en presentacións, e pásame permanentemente nas mensaxes que me chegan das Américas, é galego o fillo, ou a filla, o neto, o bisneto, até o tataraneto, que eles así mesmo percíbense como galegos, porque teremos os nosos issues e contradicións co noso ser, coa nosa concepción de país, pode ser, políticamente, cada un na súa ideoloxía, pero dende logo, como entidade cultural e como nación cultural, creo que a ninguén lle pode escapar que familias que son de varios sitios. Imagínate unha persoa argentina bisneto que ten parte xudía, ten parte italiana, ten parte galega, vaise percibir como galego porque persiste, grazas ao traballo da xente que vive nese país invisible, a pervivencia. Pero por riba de algunha das outras identidades? Moitas veces sí. Poño exemplo que xa o contei nalgúna presentación, tamén o vin claro dende o principio, a correctora do libro en castelán
pois é unha persoa que traballa con esta editorial e que mandou un email, non sei se ela o sabe, que eu o sei, pero tanto dá, mandou un email... Como se o contaches máis veces, a estas alturas xa ten que saber. No, porque eso era que ten que contar. era nun foro dunha presentación, nun lanzamento que están vendo dúcias de millóns de persoas. Bueno, pues agora mesmo vais a enterar, Por eso, bueno, esta muller mandou un email moi sentido á editorial, coa que traballa moitos anos, dicindo: estou absolutamente chocada, estou, vamos, non sei, emocionada, porque este libro, despois de lelo e corrixir as grallas e tal, é a miña vida. Como é a miña vida? Digo, como se chama? E vexo que se chama, bueno, un nome que a min remíteme directamente á comunidade xudía de Buenos Aires, efectivamente, pero non só iso, era unha muller máis ou menos da nosa idade, nacida, se cadra na Argentina, pero desta xente, filla de exiliados argentinos da ditadura militar, que nos anos 70 van a Madrid. Co cal é medio madrileña, de pais xudíos, toda a rama paterna. E a rama materna, dende, non sei se ten unha bisaboa galega. Pois unha bisaboa galega, con outras grandes colectividades migrantes nas Américas, que a xudía xunto a italiana, no norte tamén irlandesa, e a galega no sur, e ela viuse reflexada no libro. Entón, aí tamén dixen, ostras, entón é que sí, hai unha relevancia ás historias familiares que fan, e aí volvemos outra vez á resposta do tema de verse reflexado, que realmente hai moitísima xente que agora está o lendo e di, voullo regalar a miña cuñada que ten un tío abuelo que foi pa Cuba, e iso é a nosa historia. Se cadra, faltaba non poñer os lentes, senón máis ben darlle un pouco de perspectiva, porque temos tan presente a diáspora e a emigración nas nosas vidas que se cadra faltaba, pois eso, pois dar un metro de distancia para poder falar dele. Esa pode ser a clave de que este traballo, que agora parece increíble, agora que o vemos plasmado en libro, con toda esa gran crónica, parece algo obvio que tiña que terse feito aí 20, 30, 40 anos. Esa é a razón máis aló da túa propia peripecia persoal, que nace dende o principio vencellada a esa diáspora, pero que na túa vida tamén despois acabas coñecendo todos os territorios, todos os escenarios, e sendo ti mesmo emigrante. Sí, bueno, O transeúnte. Transeúnte, digo eu, porque me queda moi grande. Emigrante, sen dúbida, ninguna. Pero bueno, sí, claro que vivín e tamén tive os fillos nas Américas, fago todo o fato de cousas que fan os emigrantes, retorno, e tiven as mesmas sensacións, o mesmo desarraigamento en certo punto, etc. Pero, claro, a teima número 1 é dicir como isto non está feito. Porque tardei 4 anos en facer este libro, este proxecto, pero o proxecto que tiña moitísimos outros nomes, estructuras e demais, empeceino pois hai 20 anos ou se cadra máis, porque empecé a viaxar hai 25 anos. Entón, dende o principio eu dicía, aquí, por que non está contada? Por que non está contado o noso e si seguimos vendo as maravillosas series que nos encantan, tanto da que sexan Os Sopranos ou El Padrino ou toda a literatura xudía centroeuropea en Nova York de principios de século. Un podería pensar que porque eles foron a Estados Unidos e nos optamos pola parte do uso, pero tamén temos presencia e moita en Estados Unidos. Sí, bueno, non é moita, pero si é puntual, sí, escollida e moita descoñecida. E que os Soprano vestían como nosos pais. Igual, un clásico de Nova York e tamén de Buenos Aires, das grandes capitais galegas de América, e que non sabes, dicíame un señor galego, mira, é que sempre me confundo porque un dos centros galegos de Nova York está en Queens, en Astoria, nun barrio dentro do distrito de Queens, unha zona que é moi latinoamericana, pero que tamén ten migración grega. Tamén pasa en Panamá isto, que comparten barrios, e que non saben se son gregos ou se son galegos. Pasa o mesmo cos italianos. Bueno, somos os europeos do sur, que poboamos as costas atlánticas americanas e que lle demos pulo a países que estaban en total desenvolvemento, especialmente nas súas capitais, no caso dos galegos. Os italianos foron máis pro rural moitas veces, no caso dos galegos sí que levantamos as capitais, pero levantamos literalmente coas mans, físicamente, e tamén pois se cadra integramos ou fixemos unha nova clase social que non existía neses países nas que había pois kilométricos apelidos
derivados da colonia e dos criollos, non iba a dicir crioulos, pero crioulos máis ben outra cousa, dos criollos que, bueno, pois os descendentes dos españois ou os portugueses que poboaban eses países, e despois estaba el pueblo, o povão do Brasil. Non había unha clase media comercial mercantil que integrou, que foron os galegos, tanto en Cuba, como despois en Argentina, Uruguai, Brasil, como despois en Venezuela, México, Panamá. E todas esas historias non son historias, a mellor, epopeicas en sí mesmo, porque non conteñen un relato aparentemente épico, pero é a épica dos de abaixo, a épica dos que non teñen voz e dos que, e sempre digo o mesmo, dos que eu sento con eles, eu sentaba en todos eses anos, e no ano 22 que fui facer todo o traballo de campo, e dicíalle, especialmente ás señoras, mire, eu quero saber a súa historia. E a señoriña dicía, ai non, que eu non teño nada que contar. 3 horas despois dicía, mire señora, teño que marchar, porque xa levaba 3 horas falando. E iso é unha historia, e iso é un puntiño dentro desa constelación que é, pois eso, o noso país invisible. Canto menos invisible é dende que empezaches con isto? Ai, non sei. Que me dirás. Que estás notando? O que noto é xente que se ve interpelada. E iso é o que me fai máis feliz, porque non persigo nada máis que isto sexa unha primeira achega dende o ámbito de fonte directa, non quero dicir xornalístico, porque tampouco o vexo así, senón de reporteirismo ou, non sei, de ir ás fontes directas e falar coas persoas que aínda están vivas, e entón espero que sexa unha achega para que outras persoas, especialmente novos, que agora cos nosos telefoniños podemos gravar facilmente, graven as súas aboas, os seus tíos avós. Onte presentaba en Culleredo na Coruña. Que sitio máis chulo. Que sitio máis chulo, sí. Onde naceu Luis Pardo Canedo. A ver, había xente nova, de menos de 50 anos, que naceran en Venezuela e que viviron estes 10 anos. Empezaban a contar. Era unha auténtica barbaridade. Entón, o que eu percibo nas presentacións e nas moitas mensaxes que recibo é que hai unha relevancia ás historias persoais e que se cadra se quitan os complexos de contar as cousas familiares que moitas veces son tapadas a nivel familiar e despois a nivel colectivo como se fosen as nosas miserias, as nosas vísceras que non hai que contar. Ai, non, e este que quedou en Cuba, despois tivo outra familia. Non, ao revés. Iso hai que contalo e oxalá pois este libro sirva para que moitos sigan o camiño, sexa en formato libro, sexa en formato audio, sexa no que sexa metelo todo nun arquivo, como o Arquivo de Migración do Consello da Cultura Galega, que é maravilloso, pero tamén noutras linguaxes novas, poidan integrar nalgún día, nalgún momento, un espazo no que poidamos, por favor, en Galicia, ter a nosa memoria preservada. Eso é o que recibo, o que percibo, e despois que hai un movimento de asociacións que me chaman, e estou feliz de ir a xunto delas e facer actos, charlas ou presentacións de libros de sitios do rural galego donde saíron desas parroquias. Chamáronme da Liga Santa Vallesa, que é unha institución en Cuba aínda hoxe, que é da parroquia de Santa Valla en Vilalba e que ten actividade e cada vez máis por parte de xente nova nesa parroquia do rural da Terra Chá. Igual que, chámanme do Ares Indiano, veña, a falar diso. Chámanme hai moitísimas cousas que están sin artellar dende un punto de vista colectivo, administrativo, pero sí hai eses puntiños que creo que necesitaban algo. En este caso isto, pero podería ser outra cousa, podería ser unha película, unha serie, calquera outro elemento de artellamento cultural, social e político tamén, que nos fagan, ter todo isto, que non sexa só o libro, senón que sexa realmente unha estructura que poidamos disfrutar e gozar dela. Eu teño a sensación de que o libro detectou ou creounos unha necesidade que estaba aí e que non sabíamos, ou non éramos capaces de identificar ou de, por tirar co título, de visibilizar. Oxalá, non? Hai outra lectura máis que tamén percibo, de feito esta asociación de Culleredo, Pedras Galladas, que é unha maravilla de asociación, ten pouco tempo, pero está facendo cousas moi importantes, son profesores de secundaria, mesmo de FP, e creo que, non sei, creo que está entrando de algún xeito en bibliotecas, en algúns puntos educativos, nos que, como sabemos, e actualmente, non cerran máis escolas e máis institutos porque hai outras diásporas que están poboando eses institutos. Hai incluso maioría en moitos sitios, en moitas cidades. Este libro creo que tamén pode dar resposta, porque de toda esa xente que ven de fora, felizmente moitos, ademais, son descendentes, inda que sexa lonxanos, de galegos.
Se este libro lles dá resposta a por que o seu tío, abuelo, tío, avó que saiu de Celanova e veu a Caracas e eu non sabía por qué, e lendo este libro pode entender, vai entender máis e vai arraigar máis nesta parte do país invisible que é a Galicia territorial. É dicir, elevando xa e índome a non sei onde, pode servir este libro ou calquera que se faga ao respecto como un arma de futuro. Igual que as propias diásporas que agora chegan aquí deben ser un arma de futuro para Galicia. Xa me tirei moi por elevación, pero realmente sí que me gustaría que servise de algo, que non fosen só letras aí constreñidas en 600 páxinas, non? Tan constreñidas, porque para contar todo esos 600 páxinas houbo que apretalo. Non sei se será de futuro, eu teño a sensación de que xa hai de presente, que todos os que de alguma maneira acaban tocados ou coñecendo este libro empezan a visibilizar ese país invisible de outra maneira, a darlle outro valor ás historias propias, porque de alguma maneira todos temos unha historia que nos pode identificar con estes personaxes, e dende que saíu do prelo nestas semanas que leva de vida, cada vez que eu teño ocasión de falar do país invisible, teño a sensación de que un desos libros que non só chegou para quedarse, senón que vai marcar un antes e un despois, e iso non pasa con todos os libros. Mira, non, son unha cousa que sí que é importante e interesante, e iso sí que non o falamos aínda, o luns chega a segunda edición, porque esgotou moi rápido o galego. E esa era outra cousa que, como nos subestimamos, non son responsable nin tampouco editorial, pero facendo os estudos de mercado que fan as distribuidoras e demais, pois do prelo saíron máis exemplares en castelán que non esgotaron, en galego, non moitos máis, non moitos menos, e esgotou en menos dun mes. Eu pedín especificamente que a parte de original fose en galego, que estivese só en librerías en galego durante 10 días ou así foi, porque pensaba que cando convivisen en librería moita xente iría ao branco, non? O de castelán. E eu, polo menos polo que percibo, polo que me din dos números de vendas e polas presentacións, non. E iso alégrame dobremente, porque quere dicir que polo menos neste pequeno eido, pequeno gran eido que temos, que é a diáspora, a narrativa real das nosas historias, xente, estou falando de xente maior, moita dela, incluso en Barcelona, que presentei a Antonte, a maioría da xente tiña o libro en galego. Os galegos compraban en galego. E iso é unha cousa que a min alégrame profundamente. E reforza a tese, que a parte da diáspora, a outra cousa que nos artella de xeito tan transversal é a lingua. E seguro que estas historias queremos coñecelas na nosa lingua. Teño a sensación de que co tempo non haberá fogar en Galicia, que igual que non hai un emigrante ou un descendente de emigrante, non vai acabar tendo un exemplar do País Invisible de Arturo Lezcano, que a este ritmo vai a quitar o IN e vai acabar sendo o País Visible. Arturo, graciñas por estar hoxe connosco no Culturgal. Gracias. Por certo, hoxe, pola tarde, a 7. A 7, con Óscar Iglesias Arouxo. Nada menos, como para perdelo. 7 da tarde aquí no Culturgal, o País Invisible. Pode parecer que fui feito para safar, un poema para sair do paso, porque nada do que escribimos é estrictamente necesario. Podemos louvar a dificultade e non se nos vai o sustento no silencio das curuxas. Por exemplo, chegamos a este lago, que é un espello. Podíamos gozar do reflexo inmaculado do ceo, pero preferimos crear esta necesidade e atendela. Bajamos pola pedra e os fragmentos e cantamos ás ondas que o desfiguran. Tirámonos en bomba. Dende sempre hai alguén que ama nunha festa, iso sabémolo, xente sinxela, que non se alimenta de fantasmas, pero poucas veces reparamos na súa liviandade. É alguén que escolle o fácil. Cambiar de estado é sempre un trauma para a materia. A pel e o pó, a area e o diamante, a cinza e case calquera cousa que arde. Un crime que ocorre sen deixar rastro. Unha cousa case perfecta. Pero incluso esas persoas felices, por veces, vense descubertas polo sol. Un día reparan no vapor de agua a media mañá. A sombra do seu ascenso delátao. E así empezou Macbeth a romper cristais, ou pensabas lo que ti non sementabas escuridade. Pero non agonies. Tamén sabemos que hai máis de literatura que de física neste transo. Non é o pan, pero zafas, zafas, zafas. E por un momento crees que xuntache los anacos. Odia a poesía e faz ben.
Non hai nada nela que non haxa no pelello dunha Marta que desaparece entre as amoras. Escribinche unha mensaxe dicindo que un día che había timbrar, baixa, sen avisar. Nese momento, o que se ajarda de ti é que dixas, sí, claro, deixe a vida adulta sen resolver e baixes. Admite que ten certo encanto o hedonismo pronunciado de maneira tan retorta. E eu sei que debeses por vela de preto, por lela noite nos seus ollos de noite sen lúa. Non hai nada de romanticismo nas Martas, todo é puro realismo. Lánzanse sobre ti á maneira de Courbet cando se ve sorprendido pola súa propia desesperación. Ca diferencia de que o movimento delas é dirixido polo seu olfato. É o fusiño o primeiro co que che miran. Iso é porque enseguida o cheiran. Ese veleno que nos paraliza, algúns animais enseguida o cheiran. Así que podería ser esta a primeira función dun poema, diluirse como unha insinuación entre os fruitos do outono. E o que se ajarda de ti é... Porfías, vale, porfías. Tal vez sexa que odia a poesía, e está ben. Nada hai nela que non haxa na adorable expresión dos mustélidos, que incluso cautivas son animais curiosos. E sí, esa é unha boa razón para odiar calquera cousa. Entón, o mellor é que me respondas cunha cara sorrinte, aínda que ti non te rías en absoluto. O sistema ten eses sinais luminosos que nos recordan que felices somos, que ben o pasamos, que liberdade tan grande alcanzamos agora que non estamos amarradas á palabra. Porque, que necesidade tes ti de rabuñarnos tobos cejos, de mudar a pel na dor das silveiras? Ademais, as Martas escriben a traición. Non perciben que sexa violencia botarse ao pescozo de quen lé. E de xente como a nós, apenas deixan o pixama. Odia a poesía e faz ben. Todo o que aporta son preguntas. E total, non hai nada nela que non haxa na vida salvaxe. 8 minutos para as 3 da tarde. Aquí seguimos en riguroso directo nesta estrea mundial de Culturgal Televisión dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, onde estamos asistindo a unha nova edición de Culturgal. Temos moitísima xente sen comer aquí, pero paga a pena por todo o que temos que contar. Xa vedes que acabamos de encher o sofá de xente e a mesa de cousas das que nos van falar a continuación. Vos presentando, dende o meu lado cara aló, Rubén Calles. Como está, Rubén? Moi boas, benvido. Rubén Calles, que é representante de videoxogos.gal. Correcto. É así, representante, cale o cargo exacto? Ahora mesmo a presidencia. Agora mesmo. Sí, presente na Asociación Galega de Videoxogos e de Contidos Interactivos. Non está mal, non é pouca cousa. Pensaba ter representante, tendo presidente, temos o presidente. E ali ao lado temos o seu lado a Iago Fernández, e ali buscando Damián Gómez. Que tal, Iago? Que tal, Damián? Benvidos. Que son os responsables desa criatura que de momento temos aí nada máis que en portada. Bueno, creo que algo tiñen que ver algunha destas figuras que temos por aquí, non? Exactamente. Que é Nix, a banda deseñada que presentades cando? Cando? Pois realmente, prácticamente agora, mesmo, sí. Esta é a presentación mundial de Nix? Non, xa publicamos cousiñas en internet, estamos aí un pouco presentes, estamos facendo publicacións semanais, subindo fichas de personaxes, é unha inspiración especial, pero sí, esta é a máis... Probablemente sea a máis mediática. A máis mediática. A máis mediática é seguro. Para ir xerando expectación, porque cando vai estar Nix para a disposición do público? Realmente aínda non podemos dar unha feita, unha data exacta, así que preferimos non dar aí o... Coming soon. Claro, sí, coming soon, moi soon. Coming soon, moi soon, por ahora. máis preto do que París. Damián, creo que nos estás a degustar, porque isto é algo que imos ter a posibilidade de ver e compartir hoxe os vindeiros días, cada vez que teñamos con nos algún ilustrador, algunha ilustradora, que nos deixe en directo unha mostra da súa obra. Que nos estás deixando? Un mix en primicia? Vamos facer un pequeno bosquexo ou debuxo aquí en directo. Ben, pois nada, iremos pendentes de como vai isto. Mentres, Rubén, vos tedes posto durante todos os días na feira, non? Xa nos fartaremos, sí, estaremos aquí toda a fin de semana. E que o que estades amosando? Estamos ahora mesmo amosando 8 proxectos da xente que está con nos como afiliado, afiliada, de todo tipo. Temos proxectos de xente que leva xa a empresa moi asentada, que leva moitos anos, xente que
que está máis en formación ou que acaba de rematar o seu ciclo ou o seu grao. Entón hai unha pequena mostra de todo o que se está facendo en Galicia dende o campo do videoxogo. Unha mostra temos aí tamén na mesa. Digamos que o negociado de Rubén é o que está xusto no centro, non? Ese personaxe azul, vai as cousas que hai aí diante que son esas 300 mostras destes proxectos. Sí, son un par de exemplos dos proxectos que estamos amosando. Aí temos, por exemplo, Golpes e Porrazos de Andrés Piñeiro, Tiny Garden, que foi o primeiro xogo que fixemos dende a Norte, que é a miña empresa. Agora mesmo, hai algún tipo de punto en común entre todos eles ou digamos que cada proxecto é... Que son todos talentosísimos. Sí. Que son todos os mellores, por suposto, claro. Pero cada un abarca un ámbito diferente ou digamos que ademais de ter un videoxogo galego tamén hai unha escola ou un estilo propio de videoxogo galego? Moi boa pregunta, verdad? Sí, moi interesante. É verdad que moitos dos proxectos que temos en Galicia miran por Galicia, miran por representar o noso acervo cultural, pero tamén, sendo o videoxogo, tamén tens que pensar un pouco en público universal. Entón, sempre se di, non, que o personal é universal e traballar dende aí che pode traer tamén moi bo rédito no sentido de que unha historia personal é aplicable a todo o mundo, pero agora mesmo os proxectos que temos, por exemplo, aquí amosados durante o Culturgal, cada un é de seu pai e do seu nai. Tes un xogo de pelexas como este de Golpes e Porrazos, tes o... Con ese nome, quen iba a imaginar que iba a diso? Efectivamente, unha historia de amor entre... Tes de todo tipo, tes Yuppie Psycho, que é unha historia dun oficinista con referencias manga, anime, que chega a outras dimensións raras. Tes un pouquiño de todo. Entón, non hai unha escola do videoxogo galega, pero sí que hai unha sensibilidade compartida. E a industria como está? Antes falábamos, por exemplo, con Gaspar Brullón de como está a nosa industria audiovisual. De algún xeito hai moita relación entre unha e outra, igual que hai entre o videoxogo e a BD, como falaremos a continuación, que seguro que nos contaredes. Pero cal é o momento da industria? En que punto está? Cando falas de industria... Da nosa industria de videoxogo. A industria en Galicia. Sí. Estamos nun momento moi doce, no sentido de que temos unha oferta formativa moi grande, temos moitos ciclos, moitos graus, másters, hai un talento enorme, hai moita xente nova que ten unhas capacidades creativas extraordinarias. O que pasa é que falta ese punto de profesionalización, falta ese punto de nos asentar, de ter empresas que sexan sostibles a medio e largo prazo, para que se poida falar de industria. Gústame falar de industria, pero é casi falar en termos de promesa. É precisamente o que nos fai falta compartir con as xeracións máis novas o coñecemento da xente máis veterana en tanto que comercialización, marketing, producción, xestión de empresas, xestión de equipos, toda esa parte que é a máis aburrida realmente, pero que fai posible que teñamos unha industria creativa. A parte creativa está coberta, falta outra. Iso pasa en máis ámbitos? Pasa no voso tamén? A ver, nós que somos un grupo de dous a final, non temos tanto especialización en un ámbito máis grande e temos noso traballo, levamos 2 anos encerrados non solo traballando un con outro. Basicamente levamos desde a pandemia con o mesmo método de traballo de chamámonos por online, ti estás o teu, pero sempre traballando pois en Nix. Así que falar de na nosa experiencia neste ámbito, pois tampouco podemos dicir aí o punto máis tal. A miña experiencia é casi completamente Damián. É o mismo. Ademais, eu son maior que a ti, así que... Falamos entón desa parte creativa, que era xusta que nos decía Rubén, que sabemos que funciona. Que podemos contar de Nix, para quen estea pensando en cando chegue ese coming soon, que é o que podemos atopar? Eu podo contar perfectamente, basicamente Nix... Home, ti, se non podes ti, a ver se pode, claro. Imagínate. Vamos de oídas aí máis ou menos. Non, pero sí, Nix basicamente é a filla da raíña dos demos, non é o que se di unha filla modelo. Basicamente a súa nai berralle constantemente. Ela termina farta e na súa mente empeza a resoar as frases que todo neno tense a dicir unha vez na súa vida. Eu xa son maior. É certo que Nix, pois sí, xa é unha adolescente, non é tan pequena, pero o seu obxectivo é unha locura incluso para ela. Explícome. Unha locura incluso para a filla da Reña dos Demos. Sí. Imagínate. A súa familia ten unha antiga tradición que a herdeira coroa ten que demostrarlle a súa predecesora pois que pode herdar o negocio familiar, digámoslo así. Basicamente, ese obxectivo é conquistar o mundo dos humanos, o noso mundo. Vale, Nix... Eso é unha tradición familiar, non? É unha tradición familiar. Canto tempo levan os demos e cantas xeracións intentando conquistar? Eso é world building, eso xa queda atrás. Eso hai que ler entre líneas.
Pero eso, que Nix xa visora é bastante parviña, pero ten un punto aí pilla. E o que fai é levarse consigo ao seu avó que o temos aí, Abigor, o chiquitín, o tótem, que foi un antigo rei para que lle guíe na súa aventura. Que corre, que Nix, aínda con toda esta preparación, non sabe onde se mete. O mundo dos humanos non é fácil de conquistar, é un mundo máxico, pero non pensedes nun mundo cheo de magos e varitas, non. É un mundo máxico máis industrial, onde os feitizos fabrícanse pois, en fábricas, e logo véndense nas tendas da esquina como se fose unha roupa, unha ferramenta, algo moi cotiá. Bastante guapo, É como cando vas a unha feria e vas a unha máquina dispensadora, metes Sí, un euro. literalmente. Un pouco así, aí funciona a tes o teu- máxia neste mundo. Como escoite Óscar o Mago co que abrimos hoxe, isto vai levar disgusto, pero seguide. Claro, Pues neste unha mundo pois atoparase tanto aliados novos como a inimigos, que neste caso o inimigo principal que vai xirar un pouco a trama vai ser un líder corrupto religioso dunha religión inventada, obviamente, non vamos a meternos un rollo aquí. Non queremos querellas. Claro, claro. Claro. É iso, cando vea unha demo no mundo humano, pois periga o seu posto, o que fai é mandar os seus secuaces a que vayan cazala. Destes secuaces, pois, podemos nomear a un cazademos, como non, a unha monxa boxadora, a un fan dos programas concurso de televisión. Vamos, que teñen chicha arriba, iso que vai ter que enfrentarse a Nix. É moi No More Heroes, eso, eh? Eu creo que Rubén está vendo videoxogo posible, que pode sair dai. Nós tamén o vemos moitas veces, xa fixemos... Acabaremos buscando. Sí, es que levamos xa 5 anos, es como dixemos, desde a pandemia con esta historia. Claro, terminamos un pouco non aburridos dela, pero como isto dá para facer un xogo de cartas. Empezamos a pensar ideas estúpidas, videoxogos, tal. Damián a veces fai animacións así... Sabedes que non paro quieto. Sí, sí, Damián fixo estas cousas. O brazo de Thanos ese o de Hellboy tedes que explicarnos que é, porque... Que é o... Podemos hasta probalo despois, Sí, Sí, sí. Probade entre vos, comigo. El di que ten hasta cravos puestos, así que eu non me toman tampouco. Moi loco. Pero iso, que ao final vemos que sí que ten potencial, e ao final eu creo que é unha serie, un cómic, unha banda señada, mellor dito, que notase que está feito por a nosa xeración, así dos 90, con as series que crecimos, porque ao final foi moi... Eu cadrei con Damián por os gustos, nas cousas que nos gustaban e demais. Claro, queremos reflexar unha serie que poda disfrutar tamén moita xente que creceu nesa época, pero tamén levala aos nenos de agora tamén, nas idades xa de un pouco máis maiores tamén, esa franxa de idade. E que pasa cos que nos 90 xa tiñamos uns aniños? O sea, Tamén os de 90 máis pequenos, os de 90 para arriba, que... obviamente. Eu, a que lle din a banda deseñada a ler, a disfrutou moito. Xa fora maior ou pequeno. A sensibilidade dos 80-90 é moi similar, eh? Sí, Tampouco te creas. Bueno, eso quedo máis tranquilo. E dos 90 e dos 2000, se queres. Como andades por unha xeración máis ou menos, eu teño a sensación de que sodes máis ou menos dunha idade, eu lembro que cando os da miña quinta, dos 80, incluso de antes, os que nacimos nos 70, insinuábamos cousas como que nos gustaría dedicarnos a isto, as caras que nos poñían. Hoxe en día se pode decir un tranquilamente cando chega a casa, eu quero debuxear banda deseñada, eu quero dedicarme aos videoxogos sen que lle ameacen con poñelo fora, ou ainda están agardando a que busquedes un traballo de verdade? A ver, no meu caso, foi a miña nai que me impulsou, sobre todo, porque eu dibuixaba moitísimo de pequeno. Mira a pisa de Rubén, mira. No, moi bueno, eso, sí, total. Por eso, eu fun, de pequeno, dibuixaba moitísimo, e fun perdendo. Xa foi por os videoxogos, tal vez perdei bastante, pero creo que foi tamén moito de... Chegou un momento nos estudos que aburríme un pouco todo, e, sí, centrame neso tal, e fun perdendo hábito. E cando chegou un punto en que non sabía que facer, estaba no bachillerato, non o conseguira facer e demais, pois miña nai levoume ao garaxe hermético á página web, porque coñecía de un antigo amigo meu, pois fun, probei, aquí estamos, desde que foi en 2018, creo que 17, creo. 17, non, porque rematamos no 20, un pouco confuso xa. Sí, os tempos prepandemia xa nin se Sí, sabe. sí, a mí pasa. Sí, antes ou despois da pandemia, eso é importante. Damián, e ti? Cal é a tua historia? A miña Ti non historia- deixaches de dibuixar como Iago. Non, foi extraño. Eu
fixen un pouco... Somos do mesmo instituto, aunque parece que Sí, non. sí, non, eu non... Parece que non. Eu fixen o típico, para que os pais estuveran contentos, un ciclo, acabeino, despois quedoume a espiñiña de... Sempre dibuixei desde pequeno, gustoume isto. Ahora que teño isto asegurado, voume a tirar á piscina e probo a ver que pasa. Ciclo de qué? De telecomunicacións. Non, un Aquí aplaudo aos nosos compañeiros. Sí, sí. E iso, ali coñecín a Iago. Ao principio entramos seguramente con medo. Íbamos todos os días desde Cambados hasta Pontevedra no autobús. Fomos creando unha pequena complicidade entre os dous. Ele xa me propoñía historias, a María chamábamos un día. Sí, foi moi... Mas foi por que foi un profesor, foi Fernando Llora, ao final que nos dixo aí, traballei xuntos, porque fixemos traballos anteriores nos libros de finais de curso, do garaxe e demais, viñemos que traballamos ben. A ver, xa te tiña un pouco pipeado de, mira, clase, ao final que non estás nun lugar tan creativo, pois tes máis ou menos vixiado aos teus compañeiros, pois en un futuro traballas con eles. É certo que Damián eu xa o tiña un pouco pipeado de sabe traballar, de moi rápido, e demais, fixendo aí. O de rápido temos que velo, que agora estamos facendo falar e estamos interrompindo. Non te metas presión. Claro. Ti como chegas ao videoxogo? Pois un pouco a mesma historia similar, é dicir, creo que compartimos unha sensibilidade moi parecida de debuxamos desde cativos ou as referencias que tiñamos de debuxos animados, de videoxogos, sempre estaban aí. Eu, no canto de facer un ciclo na miña época, pasei por bacharelato artístico, logo sí que fixen tamén Belas Artes, e de aí xa tiña un pouco claro de que realmente o medio que me gustaba era máis o videoxogo, máis esta cousa interactiva, máis digital. Marchei a Madrid a buscar traballo porque daquela, eu rematei en 2013, había algunha empresa por aquí de videoxogos, pero non había unha cultura tan grande ou tan incipiente como é agora. E xa depois de batirme el cobre en Madrid durante 10 anos, pois xa volvín con ganas tamén de facer cousas aquí, que é o que dende o principio realmente quería facer. Si me formei aquí, si son de aquí de sempre, pois gustaríame devolver na medida do posible o que mamei aquí. En eso estabais todos como outros. Como hai ese debuxo? Podemos notar yo o que está facendo o que está facendo Damián? Teño en pose, pero falta a base aínda. Sí. Que estás facendo? Esa Enix? Esa nena Enix. Intentamos poñerlle a súa actitude natural de estar desafiante. Sí. Vaya entintado guapísimo. Eso é o seu vos días, un día normal na súa... Sí, Enix é bastante atola. É bastante loca, sí. A sexta non a boto, Eleva o brazo ese ou é cousa miña? Leva. Sí? Podese probar de verdade? Sí. Sen medo? Eso conta Damián, creo que está... Eso non probín. Hai no que facer en pezas, ao mellor separar o guante, creo que un chin de periódico, xa vexo, xa. Ten moito, non sei como dicirlo exactamente, pero I máis D. Pero usaches a mezclar Tatac? Evidentemente. Uso de todo. Eu creo que por aquí non me pasa man, Sí. Esa pode que non pase ya. Quita os ariños, que os ariños é para exposición, por dicir. Vale. Pensaxe en todo. Isto como os programas estes dos 90 de televisión, onde metían a man nunha urna. Sí, non sabía o que había, sabes? Sí. Eu como vin os periódicos, dixen, se están os periódicos aí non debe haber nada que mola, ni nada polo estilo, pero ainda queda periódico, Queda. Hinchaste lo de periódicos. Quería ir sobre seguro. Deforestastes? Deforestastes a la foi. Estas son as cousas que pasan. É desarmable. Vou poñer o guante primeiro. Eso vai no pulgar. Como decía Jack el Destripador, hai que ir por partes. Exacto. E na gran base. O guante, vai material. Creo que tiña que ter empezado por isto antes de empezar a entrevista, porque... Sí, a mellor sí. Teníamos que haber practicado, non? Isto xa ven coa marioneta que trouxen eu para o meu xogo, que está feita en 2 días. Sí, estes 4 e xa está. É un pouco sensación de Thanos, non? Sí. Este brazo que ten, poderes ou... Ten poderes e son os vellos gantes de Xobo. Os guantes de Xobo. Basicamente, cando saen, o Xobo vai ver que vai por fin cumplir a tradición familiar, pois regalaselles. Se regala e pois niso os pon. Tamén se pon todo o outfit, porque ela non vai así normal, e o outfit tamén do bo. É un pouco como Sailor Moon, non? Sí. Fai a transformación e aparece vestida. De feito, é moi Sailor Moon. Síntese poderoso, cando se pon isto. Realmente son dous, aí Damián, o vídeo é outro. Bueno, con este xa, con o traballo que pasei para poñer este, se chegas a dous, che rematamos a misión. Eu estaba traballando nas miñas cousas, escuchaba a súa chamada, basicamente escoitaba ruidos aí, ferramentas, todo. Que estará facendo Sí, literal. Oye, igual que eu acabo de probar esta luva, os vosos xogos podense probar que meño aquí a Cultural, sí? Subimos, claro, para mosalos.
Temos ahora eso, 8 xogos de diferente tipo, o que decíamos antes, o de golpes porrazos, o outro de xestión, hai xogos de todo tipo. Estarán toda a fin de semana no stand de videoxogo.gal, que está a carón do stand do MUBI, que é o Museo de Videoxogo de Cangas. Tamén quería aproveitar para mencionarlo, están facendo unha labor extraordinaria para a preservación do medio, e aí estaremos toda a fin de semana, así que xa me viredes dar a man de Thanos. Vou probar. Pero o noso videoxogo xa está para meter no museo? Ou ainda é moi novo? No, xa hai algún videoxogo galego no museo, efectivamente, sí. De feito, hai pouquiño estaban, non quero falar en nome deles, que igual a picio, pero estaban presentando o primeiro xogo galego e aí o teñen, estiveron dando un poquinho campaña ao redor del, un xogo, se non recordo mal, do 86, o sea que o videoxogo Galicia xa ten tempo, sí. Eso sí que é outra década, do 86. Pois sabedes, outras das ofertas que temos no Culturgal. A banda deseñada, Damián, necesitas máis tempo ou apañamos? Sí, que Perdón. Que usa... Isto non pasaba cando debuxábamos con lápiz, Kiko, pasa. Sí, un momentiño. Como Kiko da Silva antes ou despois vai ter que aparecer tamén por las entrevistas e como algo de culpa ten como responsable do garaxe hermético desta sociedade, deste grupo de dous que decía Iago, el tamén se encargou da parte tecnolóxica. Xa está aprobado, Kiko? Sí, Non digo, se está aprobado xa Damián ou ainda hai que revisar a nota despois do que acaba de pasar. Podemos botarlle un ollo final ou case final a esa Nix? Lle dar un pouco de cor aínda, pero está genial. o guante quitoume o tempo. Está fantástica. Sí. Nix, Damián, Iago, Rubén, graciñas os 4 de verdade por estar aquí connosco durante toda a fin de semana o posto do videoxogo galego. Acabo de quedar alucinado realmente con que o primeiro sexa do ano 86 e agardando xa para ter tamén acceso a Nix, máis alo dese adianto fantástico que nos acaba de deixar. Damián, graciñas os 3 de verdade por estar aquí connosco. Non vos dixedes nada, que sabedes que se teño que coller eu, non chegan técnicas. Grazas. Seguimos un momento.
e a rimala e a escopeta e o loreiro. Miña nai di que non quere escopeteiros no eiro. Dime a donde vas, dime a donde vas, morena, dime a donde vas, dime a donde vas, alada. Mellor o outro día en Canarias que aquí, sin duda. A erva do campo seca e volver a verdecer. Amores que mal se levan e se volven. A segunda oportunidade, como di? Dime a dónde vas, dime a dónde vas, morena, dime a dónde vas, dime a dónde vas. Ai, carallo, viva Galicia! Voy en busca de mi novio que lo tengo encarcelado. Cuando la cárcel se acabe, mi novio será salvado. Dime a dónde vas, dime a dónde vas, morena, dime a dónde vas, dime a dónde vas, alada. Leva yo mozas, leva yo que ben se leva. Levaino, levaino, levaino. Leva yo mozas, leva yo o cantar da miña terra. Dime a dónde vas, dime a dónde vas. Veña, última, última. Dime a dónde vas, dime a dónde vas, alada. Gracias. Dime a dónde vas, dime a dónde vas, morena, dime a dónde vas, dime a dónde vas, alada, dime a dónde vas, dime a dónde vas, morena, dime a dónde vas, dime a dónde vas, alada, dime a dónde vas, dime a dónde vas, morena, dime a dónde vas, dime a dónde vas, alada. Este cativo é atómico, dentro de pouco xa está tocando nos escenarios. 3:17, seguimos en directo das 4:30 en Culturgal Televisión. Estrea mundial. E como non pode ser menos nunha estrea mundial, imos cun dos pratos fortes. Iba a decir o día, pero creo que imos cun dos pratos fortes da edición do Culturgal. Falla Díaz, como estás, Falla? Hola, moi Felisa ben. Segade, que tal? Hola, boas. Xea Pedreira, como estamos? Hola, que tal? Teño as tres aquí xuntas, porque as tres van subir xuntas ao escenario do Culturgal esta noite ás 9. Que tedes preparado as tres? Pois cada quen o seu. Exactamente. Sí. Xuntas, pero non revoltas, non? Pero bon, ainda non chegou o horario, mellor podemos facer algo. Mellor ainda era unha sorpresa. Non queres facer nada de revoltixo? Eu creo que sí, non? Non. Xuntando vos as tres... Bueno, non, quero decir, teríamos lo que falar aquí, pero a verdade é que non está plantexado así. Está plantexado como tres concertos diferentes, o que pasa que no mesmo espazo e no mesmo contexto, pero a mí encantaríame facer algo con vos. Bueno, a ver, de aquí ás 9 damos tempo, non? A preparar algo... Seguramente. Eu vou a pinchar para que sexa. Sí. Sí. Tes pensado algo xa? Ou... Non. No. O sea, hai que pensar en que, máis ou menos darle unha voltiña para... Pero si levamos... Para que non teña que tapar a súa taberna encima. Eso é verdad. Igual no bar pode ser ali, pode ser o A ver, a mí se me dio outra xente que costaría moito tempo preparar algo, ensaialo, pero se me decides vos as tres. Eu creo que desde agora ata as 4 da tarde teríamos tempo, incluso se nos puxésemos. Vale, pois igual sí. Bueno, en que orde vai ir a cousa? A ver, respetamos esa orde. Pois empezo eu, despois vai Felisa e despois vai a Pedreira. Mira que veñen sentadas. Pois veña, empezamos por ti, Falla. Que tes preparado para o Culturgal? Algo especial ou...? Eu veño presentar o disco de Albela, que o presentei xa en abril no Principal en Compostela e tamén en Lugo. Este é como unha segunda fase da presentación, pero veño facer o directo dese disco. Veño con un cuarteto de cordas e unha arpa, somos 6 en escena. É unha maneira
miña de revisitar o cancioneiro tradicional, de transmisión oral, que fun sacando de diferentes arquivos e tamén de algunha memoria familiar próxima. E tan próxima. E tan próxima, pero sí, un pouco de todo. Entón, pois, digamos que o peculiar deste traballo é que está un pouco todo seleccionado e traballado desde a óptica da maternidade, desde ese filtro e desde unha maternidade ou dunha experiencia coa maternidade, bueno, coas súas partes jodidas, digamos, non? O sea, E ademais esas partes das que normalmente non se fala tanto. Sí, bueno, eu falo de maternidade e falo de violencia no disco, non de maneira moi explícita, o sea, non é un panfleto, quero dicir, non? Pero sí que entre liñas vaise falando de toda esta experiencia. E tamén a sonoridade vai nos levando un pouco aí, son arrolos tradicionais que teñen xa ese carácter melancólico e a veces moi duro nas propias letras e nas propias melodías tradicionais. E o que fixen foi afondar un pouco aí e entender por que xa se transmitira deste xeito ao longo do tempo, non? Quero dicir, hai un subtexto aí ou unha maneira na que as mulleres nos foron contando todo isto, onde xa se ve dor, onde xa se ve rabia, onde xa se ve tamén un certo dicir, oye, que pasa aquí, non? E ti crees que ese subtexto estaba aí e que é algo que como forma parte da nosa tradición non nos paramos a dicir que está pasando aquí detrás? Sí, como tantas das cousas que nos afectan as mulleres sempre estivo no mundo do oculto, non? Ou sí, a veces do silenciado mesmo tamén, non? Entón creo que a través da música pódense rescatar moitas cousas, tamén utilizalo como unha ferramenta pois para nós tamén contar cousas agora, non? Creo que a transmisión oral sempre permitiu tamén iso, pois poder apropiarnos dela para contar o que queremos contar agora. Ao final, isto é actualidade e isto é o que está sucedendo na nosa contemporaneidade, pero partimos da transmisión oral para poder falar das nosas propias alegrías, penas ou o que fose que queiramos falar. E que proceso, que efecto tivo cantar, compoñer e traballar sobre esas cousas jodidas? Bueno, para mí foi un pouco catárquico, o sea, é como que saquei aí toda a mala leche que tiña acumulada, veume ben, pero tampouco penso que fora unha curación de nada, quero decir, simplemente o que sí que fixen foi socializar ou poñer arriba do escenario un problema que a priori pode parecer moi individual e eu fago deso un problema político porque creo que o é e porque tamén creo que a escena é eso. Eu foi o que aprendín e o que mamei tamén dos meus pais de entender que o escenario é política, entón ao final creo que nese sentido, bueno, pois hai algo aí que tira moito de min para, non sei, dicir, oye, pois estou facendo isto e quero deixar claro que o fago por estas cousas que vos estou comentando, non? O sea, como decir, non sei, bueno, xa o veredes logo, a ver que vos pare. Xa veremos, porque hoxe empeza a falla e sigue Felisa. Vas traer o gorro de Ferreñas ou non? Non, o gorro de Ferreñas está asociado co proxecto Tres Pesos e este é outro proxecto totalmente diferente, non? O sea, neste proxecto acompáñame Pedro Lamas, e digo acompáñame porque ele é o arranxista dos temas, e nos acompañan outros tres músicos de jazz, Pablo, Miguel e Toño. E, bueno, que a xente vai a ver a Felisa Sigade máis pura tradicional, porque, bueno, tanto en Tres Pesos como nos últimos anos de Leilía, pois eu xogaba moito coa creación de novos xeitos de tocar, de novas frases no mundo da percusión tradicional, e aquí, pois, neste proxecto, volve a ser unha pandereteira pura e dura, non? Eu, bueno, estaba comentando antes a elas, que para min aquí o mundo saxos está como voando, e a música tradicional está na terra, que realmente é onde está sempre a música tradicional, moi arregada á terra e dando o peso, non? O sea, todo circula alrededor da música tradicional. Entón, se ti sacas aí os paxariños que andan voando e queda solo a música e te centras solo na pandereteira, é unha pandereteira como as do rural de moi antiguamente. Todo o repertorio que emprego é repertorio que leva comigo moitísimos anos. Se eu empecé de recollidas no ano 85, sigo, e ese, pois, esas pezas que me foron dicindo algo, que ben me gustan as melodías ou que me gusta algunha letra, ou, bueno, sempre formaron parte da miña vida, porque a miña vida está, a verdad, metida no mundo da música e do canto tradicional.
Son moitísimos anos os que levo e que sigo con moitos frentes abertos, baseándome no mesmo, no? Que é pois, no traballo de campo e nas recollidas. E pedíache jazz? É que non é exactamente jazz. Creo que os arranxos, algunhas cousas poden sonar a jazz, porque evidentemente se ti estás acompañada por un cuarteto de saxofóns, esa sonoridade lévate ao mundo jazz, non? Pero se lle preguntas aos músicos que están tocando comigo ahora mismo, vanche decir que de jazz ten pouco. Ten moito máis de pandereteira, porque eles tiveron que aprender unha nova linguaxe, eran músicos, bueno, Pedro non, por suposto, que Pedro leva na música tradicional toda a vida, pero, bueno, son músicos que non están moi achegados ao mundo tradicional, para eles este mundo é un mundo novo, e, como digo eu, están facendo un poquinho de pandereteiras. Si é certo que na música do jazz e de que hai moita improvisación, pero que a xente non sabe que a música das pandereteiras está chea de improvisación, desde que empezas a tocar hasta que acabas, porque ti podes botar esta cantiga ou outra calqueira. Si é certo que cando te pos nun escenario intentas que as cantigas sean as mismas, máis que nada para que a xente despois te poda acompañar, pero o que en si é o mundo das pandereteiras, te estás cantando unha cantiga, esa cantiga te leva a outra cantiga, esa outra, ao mellor agora te vexo con unha camiseta e se me ocurre facerche unha cantiga para a camiseta dentro dese mismo tono. É do Culturgal, o sea que se te ocurre unha canción para unha cantiga para o Culturgal. Xa facemos. Entón, bueno, pois eso, eles tocan un poquinho facer de pandereteiras, teñen que entrar a tocar cando eu entro a cantar, e esperar cando eu sigo simplemente correndo, non? Son moi ben guiados. Teño que decir que son os musicazos como a copa de un pino e eu estou moi contenta. Neste espectáculo tamén é certo que é moi importante a posta en escena. Viñamos falando antes de que o Culturgal lle estaba dando visibilidade á posta en escena e a verdade é que coido que este traballo ten moito que ver tamén a posta en escena, as luces que o noso técnico é Héctor, que é o mismo que o Duxía, Héctor Naveira, a verdade, coido que fai que o espectáculo te leve a outro mundo, a outro sitio. É dicir, sin as luces este espectáculo estaría coxo. Xa. O sea, que mellor facelo no Culturgal, porque no outro sitio sería máis complicado. Exactamente. Pois, de momento, este sería o noso terceiro concerto, e de momento hasta ahora, en todos os sitios podemos contar con... Maravilla. E como levan estes músicos de este grupo de saxos convertirse en pandereteiras? Nunca se viron noutra así, non? Están encantados, non, eles mesmos din que nunca se viron noutra así, pero como é xente moi currante e xente con ganas de aprender e de facer cousas novas e de novos retos, están encantados. E eu tamén, con eles. Bueno, pois xa sabemos bastante máis destas dúas propostas e quedanos a terceira proposta, a pedreira que será Basal, imagino. Sí, 40 minutos de Basal. Sí. Levo con Basal como 2 anos e porque eu gravei o disco con uns músicos e logo non tiña banda cando gravei o disco con amigos que me facía falta un violín, pois chamaba a Kim Fariña, que me facía falta tal, e logo buscaba unha banda e costoume moitísimo, casi 4 meses encontrar a banda, porque eu quería como que alguén que tuvera a potencia, misturar a potencia do rock and roll, que eu noto que dentro é o que levo, a potencia, a música tradicional como ingredientes, porque eu nací nunha casa onde miña nai cantaba e canta moi ben, e meu avó cantaba e canta moi ben, e para min eso era digamos que a lareira, non? Veño dai, dunha música tradicional de transición entre a mariña e o occidente asturiano. E tamén quería alguén do jazz, porque nestes anos da miña vida me tocaron experiencias jazzísticas potentes. Entón quería esa mistura dos tres. E costoume moito encontrar a Cachito, Lorena Cachino toda a batería, a Alejandro Vargas, que era colega e non sabía que quería tocar comigo, e por fin me dixo que sí, que me caso contigo, e a Mauricio Caruso na guitarra, que é o brasileiro que xa levaba tempo aquí en Galiza. Entón agora estou con eles, pois como que para donde queiran eles, xa non son eu. Entendo que agora non os soltas despois de 14 meses buscando para chegar aquí. No, se non me soltan eles a min, eu vou con estes a Marte. Sí, estou encantada. E houve moito cambio do Basal do disco con eses músicos amigos
a isto que agora imos poder veros en directo? Non o sei. Quero decir, o disco tamén é potente, e tamén un pouco, como dice Felisa, ali nos deixamos un pouco levar, porque unha das premisas para min, que veño de outras batallas, era que estuvera aberto o concerto, que o concerto estuvera aberto. Se a mí se me ocurre algo, que me sigan. Se eu vexo que hai que cortar a canción pola mitad, cortámola pola mitad. Se temos que aumentala, aumentámola. É dicir, con estes compañeiros eu vou moi libre, e iso que quería despois de tantos anos. E iso como se consigue? Iso cunha ollada entenden ou ti tiras Sí, cunha ollada entenden. onde vai? Non, cunha ollada enténdenos, ou con un movimento, sí, con un movimento tamén. O que está claro é que son tres propostas que parten de algún xeito, que tocan a nosa tradición, pero logo pasan polo tamiz de cada unha de vosas, e levanos a sitios moi diferentes. Claro, eu no meu caso, a min desde pequeniña, creo que xa me dou conta que foi desde pequeniña que me gustaba compoñer cancións. Entonces eu, pois, utilizo ideas da música tradicional, a ornamentación, ingredientes, ámbitos, melodías ou non, pero como ingredientes. Eu o que quero é o que me gusta é escribir cancións sin lanzar un mensaxe que neso sigo a falla político, social, que sirva para algo, as cancións. Non me fago unha canción porque seña bonita, eu me fago unha canción porque teño algo que decir. Se non teño algo que decir, prefiro estar calada. Elisa. Bueno, que eu creo que as letras tradicionais todas teñen algo que decir. De feito, son cantigas que chegaron ao día de hoxe, se non tuvera nada que decir, morrerían polo camiño, non? Para min, ademais, a xente antiguamente tiña a capacidade de nun cuarteto comprimir toda unha sabiduría, o sea, eu non son quen, non son escritora, nin se me dá ben, non son quen de por exemplo, nunha cantiga, decir, por exemplo, a min hai unha que me gusta moitísimo, que a canto moitas veces, que é déixame coller a erva, déixame poñer no feixe, déixame deixar o mundo antes que o mundo me deixe, que é algo que todo o mundo quere, non? O sea, que maneira máis bonita de decir que cando todo o mundo decimos eu, antes de sufrir ou antes de non valer, ou darlle traballo aos meus fillos, aos meus pais ou o que sea, quero morrer, non? Prefiro non estar aquí. Pero que ben sintetizado, non? Que maneira máis bonita de decilo, non? E pensar, ademais, que esas cantigas foron feitas por mulleres que nunca foron á escola, o sea, dicir, por xente non estudiada, ni nada. Entonces, para min eso ten un valor aínda máis forte, se cabe. E aparte deso, que eu non son quen, teño feito algunhas cantigas, sí que teño feito, con Lilía teño feito algunhas letras, pero non lle chego a suela dos zapatos a esta xente. Entonces, Eso será porque tamén é unha creación colectiva, non? Ao final é todo o noso pobo detrás desas letras. Total, que eu creo que o listón está moi alto na música de transmisión oral. Claro, a voz poética de unha persoa non se pode como equiparar a voz poética de todo un pobo ao longo dos siglos e do tempo, non? É dunha profundidade e como dunha finura que está, claro, a mí tamén me pasa que cando me poño a profundizar nas letras, digo, Dios mío, pero isto, claro, isto é imposible, ainda que quixera, que non, aquí recrealo ou facer algo que se lle poda asemellar en beleza é imposible. Creo que igual, si, non sei, hai unha maneira tamén de facer nosas esas cantigas, é certo, e creo que ao final é o que facemos. Pero sí, son tres propostas moi distintas. Eu a verdade que teño ganas de actuar, pero teño ganas de escoitarnos. A mí me parece que isto que pasou aquí nas letras galegas foi tan importante desta vez, foi como dar voz a unha tradición. E a min, como me gusta moito estudiar, e me gustou moito tamén ver de onde viña, porque eu non sabía que viña dese lugar na casa, porque era como que todos os días, como en casa de Ferreiro, coitalo de pan. Algo que é por natural, non? Sí, algo que é natural e tal, eu de pequena non sabía iso, non? Entonces tamén gustame moito ver como as poetas galegas, ganáronse todos os premios, porque as poetas galegas actuais venen desta tradición oral, venen dos trovadores, é dicir, é moi
power moi potente o noso idioma. O noso idioma está cargado de esa cantiga que acaba de decir, é unha anáfora. Se os nenos non saben facer unha anáfora, pois, ou non estudian no cole como pode ser unha anáfora, non te sabes exactamente cal é a maneira de pensar dun galego. O que ela propuxo... Pensamos en anáfora. É o que ela propuxo a maneira de pensar dun galego, toda unha exposición filosófica, non? Entón, aí temos moitísima información, eu creo que para anos e anos de música. Moita información no idioma. De música de moito máis, porque aí está toda a nosa vida. Eu tamén entendo que todas esas que se transmiten ao longo dos séculos se chegan ata nós, digamos que porque son os versos ou as cantigas imbatibles, non? Foron as que o povo aceptou, sí, as que acriba. Sí, é como que son inquedanzas que non caducan e que están moi ben feitas, por eso perduran ao longo do tempo. Sí, non só nas letras, que aí xa entran como máis factores, porque é certo que hai unha cousa que o povo acepta e outras que o mellor tamén lle corta a cabeza, non? Ou que cantan Ou que cantan polo baixiño. De feito, nos arquivos moitas veces sucede isto. Hai un romance superbonito de Gloria de Celavente que eu canto neste directo, cambiei a letra, puxenlle un poema de Rosalía, pero ela canta para dentro porque estaba de loito e os veciños non podían saber que cantaba. Entón, ten unha maneira de cantar. Nese arquivo a mí chamou unha atención desde o comezo e logo escribín a Dorote Schubert que tivo a ben contestarme cando aínda estaba entre nós e contou unha historia, non? Díxome, pois efectivamente, porque estaba de loito e non quería que a escoitaran, non? E tiña unha maneira de cantar como moi para dentro e facía uns xiros increíbles. E a todo isto non sei a que viño, que estaba contando. Pois que había cancións que estaban que efectivamente, sí, acesas. exacto. E isto iba a decir, que non só as letras, sino as melodías son as mellores, non? O sea, como esta cousa de que hai melodías que realmente son no cancionero tradicional, non? O sea, non sei, dan para toda unha vida de estudio, o sea, é como o noso... é brutal. Isto supoño que tamén, ti decías que descubriches de moi pequena que che gustaba facer cancións, é como todo un desafío, non? Enfrontarse a todo este corpus. Eu podo estar aí eternamente, además eu podo estar aí eternamente, son superanalítica. Para mí é como un xogo, sabes? Entón, eternamente. A mí pasou unha vez unha cousa, eu compuxe unha canción que pasou a aulas de pandereta. Pensaron que era tradicional. Entonces, eu aí ese día morrín de gusto, me masturbé. E dixen, coño, pero é que é certo, porque non o digo por mí, é que hai moitísima xente, como a min, en Galiza, pois que mamaches iso de natural e encima te dedicas al tema. Hai este verso non, este verso tal, os recursos estilísticos son destes. O Laboratorio de Cantigas Novas de Ortigueira, que montamos Óscar Górrez e o festival, vai deso. E eu ali atopei tal cantidad de xente como alumno que compón unhas cousas que hai que telos ben postos para saber distinguir si viene de Becerrea de 1929 ou é actual. Entón, eu creo que estamos nun momento precioso da música galega, pero precioso, sei que todos son bonitos, pero por diversidade e por talento, eu creo que hai un talentazo nas asociacións, en todos os lugares, e tamén como pensadores e como compositoras. Acabo de lembrar unha historia que contaba Xavier do Campo cando foi a Colombia a escoitar un conto que lle dixeron que era tradicional e descubriu que era un conto que escribira él. Exactamente. Eu supoño que non hai premio máis grande, non? Como a canción, un conto con... E todo isto, Felisa, decías hai un momento que seguides a recoller. Sí. Eso quere dicir que as fontes primixenias ou as fontes non se van acabando. Bueno, eu desde o ano 85 lembro que xa decíamos, ui, isto se está acabando, o sea, levo 40 anos dicindo que isto se está acabando. E non remata, que E é certo que cada vez para nós é menos sorprendente todo, é dicir, entre a cantidad de anos que levas indo ás aldeas, escoitando melodías, escoitando cantigas, pois cada vez é máis complicado que alguén che sorprenda con algo novedoso ou con algo que nunca escoitaches ou eso. Pero considero que cada persoa que viviu de alguna maneira este xeito de manifestarse tradicionalmente, dicir, ahora tocas a pandereta, cantas, bailas, porque estás nunha asociación, que isto ahora xa está mudando, hai moitísimas festas de pandeiretas, está mudando un pouco tamén. Pero bueno, hasta ahora
isto estaba un pouquiño pois, dentro do que pode ser pois, unha asociación cultural, unha festa determinada, ou... Entonces, bueno, ves a diferencia, non? O sea, a xente máis maior, cando íbamos de recollida, era como tiña moita máis riqueza no que, tanto no xeito de cantar, nos xiros que lle daba a súa voz, tanto tamén nas letras, no xeito de tocar. Entón, eu lembro que cando empezamos a ir de recollida, a hora de cátome, non? Había unha señora de 70 anos, 80, que tocaba moi ben, e a mellor outra de lado de 50, de 50 non lle facíamos caso. E a esas de 50, pois é a quen lle vas recoller hoxe en día, non? Claro. E hoxe en día, pois, é xente moi potente tamén, porque para min, a súa visión do que elas viviron, aunque fora diferente ao que viviron as súas nais ou diferente ás que viviron as súas abuelas, pareceme que hai que coñecela igual, é exactamente igual de enriquecedora, igual que alguén me pode vir a preguntar a min, porque, como digo eu agora xa estou en edade de ser recollida. Iba a decir, que estamos chegando nese punto de que agora as cosas da volta. Entonces, claro, pero eso é a miña visión. Eu non sería legal se digo que non vivín o que pode ser unha festa de pandereta como en algún tempo. Pois seguramente non a vivín como a viviu unha muller que tuvera ahora 150 anos, que mellor foi a primeira que lle recollín. Pero sí que as vivín de outra maneira. Eu estuve en festas da mesma maneira que podía estar unha muller antiguamente. Facendo unha remuda ca miña pandereta porque quero ir a bailar, de repente me pico con fulanito e estou botando cantigas un ao outro que estás inventando no momento, e que son cousas que suceden nese momento, pero suceden porque ti dentro tes toda esa riqueza que herdaches da... Eu aprendina de outra maneira, que non foi indo a divertirme todos os días da semana, como iban as mulleres antigamente, que acababan os traballos da casa e os traballos que se podían facer con luz, se metían nun local e empezaban a cantar, e se salían as panderetas, iban as panderetas, e se viñan os mozos, botabas unha baila. Vale, eso non o vivín, pero vivín de outra maneira, que creo que é tamén importante. Bueno, que en realidad o que estou dicindo que o importante é que non morreu. E non vai morrer. Eu creo que actos como de hoxe, a partir das 9 da noite, van a axudar a que non. Igual de aquí a moitos anos, igual que se fala desas festas, se pode falar daquela actuación no Culturgal, no que se xuntaron consecutivamente no escenario. Eu ainda confío que en algún momentiño xuntiñas máis ou menos revoltas, fai a Díaz Belisa Segade e Uxía Pedreira. Graciñas as tres, de verdade, por estar connosco. Hoxe, ás 9 da noite, sen dúbida, un dos pratos fortes desta edición do Culturgal, para non perder. Gracias. Hai mulleres que co luceiro de cada día 28 baixalles un caudal de liquidez ás súas contas. Endometrio ou salario, unha bendita hemorraxia de billetes. A min, porén, píngame unha gravosa hipótese. Cada ciclo menstrual é unha inútil nostalgia. Ábreseme un colar de diminutos abortos, este non, este tampouco, nin este outro, nin este. Todos eses xermes facendo quenda para precipitarse, intentando morrer, e non lles custa, meus embrionarios fracasos. Eu fago un niño para me recostar con eles, quedo a soas e en baixiño besvéllolles aos meus ovarios. Non podedes segregar algo máis produtivo? Trago unha pastilla e corro a abusar de min mesma. Grazas. Estaba por aí Bernardo Achaga. Bueno, este poema é un poema que fai tamén un pouco un xogo intertextual cun texto así como totémico da poesía vasca, non? Que fala da casa dos pais. Bueno, hai quen non cremos tanto nas propiedades inmobiliarias, se cadra porque non as temos, e si moito máis nos vínculos afectivos. A casa dos meus pais. Non defenderei a casa dos meus pais, nin contra os lobos, nin a seca, nin a usura, porque nacín no ensanche dunha cidade arrollada e tivo que venderse, e non era súa ao final. Xamais tiven gando, nin hortos, nin piñeiros. Toda a terra que posúo está nun testo de plástico.
Terei que render xuros e préstamos e cotas e non defenderei a casa dos meus pais. Avalará a mercé dos especuladores. Xacerán 9 estudantes onde un día fomos 5. Purgareime da ancoraxe dunha idea de clan e das torgas do sangue e poder da pertenza e non defenderei a casa dos meus pais. Escoltarei o seu rastro onde estean de alugueiro. Se hai algunha relación entre útero e familia, habería que estampala contra ese muro de cemento. Sucederánse os negocios cando eu xa non estea, quitaránnos o crédito, desafiuzaránnos do aire, mais a nosa memoria pairará nestas follas. Moito do que fomos non se perderá, pero non defenderei a casa onde nacemos, a mesma na que hoxe malvende os seus cimentos, un parking a €1,75 a hora. Isto sí que non o esperabades, eh? Que fai este tipo cun balón? Se estamos no Culturgal, se estamos na Feira das Culturas, non vai ser todo fútbol que decía Arsenio? Pois non vai ser todo libros. Alexandre, como estás? Hola, boa tarde, moi ben. Temos aquí a Alexandre San Martín, que é representante do fútbol gaélico, representante da selección, representante da formación. A ver, cal é o cargo exacto? Demasiados cargos, diría. Para un demasiados cargos. Bueno, eu principalmente adícome ao desenvolvemento do fútbol gaélico, tanto nas escolas e a formación base, como tamén temas de adestradores, e tamén da selección galega. O sea, demasiados cargos. Tío, eso, para empezar, é o I máis D máis I do fútbol gaélico, ¿no? Sí, algo parecido. Son o que, bueno, vai desenvolvendo un pouco novos torneos, novas iniciativas, un pouco tamén o proxecto que temos, ademais, con Punto Gal, un proxecto maravilloso de promoción do fútbol gaélico contra a mocidade, e, bueno, eu adícome un pouco a deseñar aí as estrategias nese sentido. Eso que vos trae a Culturgal, non? Que ides facer aquí? Bueno, hoxe nos vimos unha proposta de promoción de fútbol gaélico que vamos a facer un concurso a partir das 6 da tarde, donde vamos a facer unha especie de desafío que inclúe diferentes habilidades do fútbol gaélico, e entre as persoas que consigan acadar esas habilidades e desenvolver a actividade, vamos a facer un sorteo de camisetas da selección galega. Como esa? Sí, esta é a camiseta segunda equipación, concretamente. Que habilidades hai que ter? Iba a preguntar para o fútbol gaélico, pero sobre todo para o concurso de hoxe. Bueno, hoxe van a ter que traballar un pouquiño que o solo, que logo podemos falar un pouquiño sobre eso, pase ca man, porque neste deporte úsase tanto o pé como a man, e ten unha serie de particularidades que fan deste deporte que sexa un deporte moi rápido, moi dinámico, moi vistoso, moi áxil. Eu creo que é un deporte que así, cando empezas a conocelo, atrae. Hai que presentar o fútbol gaélico aínda? Hai que explicarlle a xente que é o fútbol gaélico, ou crees que xa pasamos esa etapa? Eu creo que xa temos en parte superada esa etapa, e eu moitas veces fago as miñas propias probas. A veces vou a algún sitio así, como suele dicir, random, e fago a pregunta e digo, alguén sabe aquí que é isto do fútbol gaélico? E a verdade é que sí que cada vez vas conocendo como máis xente que sí que sabe, porque conoce a alguén, porque o viu na televisión, porque, por diferentes motivos. Eu creo que estamos avanzando, e sobre todo con este proxecto das escolas, os pasos son inmensos os que estamos dando, non? Bueno, imos imaginar que aínda non estamos nesa etapa. Por onde empezamos a explicar fútbol gaélico? Bueno, eu explicaría así a modo xeral que o fútbol gaélico é a variante irlandesa do fútbol, e basicamente así, para quen o vexa, xógase cas mans e cos pés, non? En Irlanda xogan dous equipos de 15 xogadores cada equipo, e aquí, porque son uns campos que teñen unhas dimensións enormes. Son máis grandes que os nosos campos de fútbol. Sí. Un campo de largo pode medir 135 metros, aquí andan sobre os 90, máis ou menos, ou con moitísimo 100, que pode ser o mellor no can, e de ancho son cerca de 90 metros. Entón, ali xogan de 15 contra 15. E non se apretan moito, sendo 15 contra 15 teñen moito espacio. Sí, 15 como no rugby, non? Sí. Bueno, además é que este é un deporte de espacios, de xerar espacios, non? Teríamos que entrar un pouco en particularidades. Entón, aquí, como non temos campos desas dimensións, xogamos en campos de fútbol británico, como chamamos nós, non? Entón, aí xogamos en formato de 9 para 9 ou 11 para 11. Cal é a diferencia? No de 9 para 9 hai máis espacios por metro cadrado, que se ten así unha medida feita, non? E, xogamos nesta modalidade, que non só se xoga aquí, que sino tamén que se xoga no resto de Europa. E cando se usa man e cando se usa pé?
Bueno, eso depende das accións, que eso depende xa dos lances do xogo, non? Pero, bueno, se buscamos un pase en longo, pois utilizamos o pé, se queremos tirar a paus ou ir abaixo a gol, e as mans, pois un pouco máis de xogo de toque-toque, non? Por decirlo de alguma maneira. Entonces, bueno, aí dependendo da acción, da toma de decisións que teñas que tomar, pois utilizarías unha ou outra. Ti canto tempo levas xogando a fútbol gaélico? Bueno, eu son un pouco así, unha cosa un pouco rara dentro deste deporte, non? Porque eu fun casi primeiro entrenador e logo xogador. Fun ao revés, sí, porque tuve unha cosa un pouco extraña, porque eu comecei un pouco con este deporte, así un pouco de casualidade, pero tiña, bueno, sufrín unha lesión ou varias lesións consecutivas de luxación de ombro, entón, pues, aí foi cando pues, os compañeiros pues, me propuxeron a posibilidade de que fose o adestrador, xa que non iba a poder xogar. Entón, empecé co tema de adestrar, e logo, pues, sí, sempre pica o gusanillo e sempre xogas un pouco, participei en algunha competición, sobre todo aí na pandemia que necesitábamos que máis xogadores, e sempre, pues bueno, son un pouco raro aí neste mundillo do deporte. Pero imagino que te empezarías de neno, como todo o mundo, xogando a fútbol, ou xogando baloncesto, estas cousas. Que te atrapa do fútbol gaélico? Bueno, eu o meu sempre digo que foi como un pouco un flechazo, non? Porque eu, a primeira vez que vin o deporte, pareceume que o tiña todo. Era super dinámico, rápido, habilidoso, ten diferentes puntuacións, o cal sempre dá moito xogo dentro dun partido, e eu pareceume o deporte total. Pareceume, aparte de un deporte que, bueno, do que é a Federación Irlandesa, que sempre, cada temporada hai como novas normas e sempre están buscando que sexa un deporte dinámico, que nunca sexa estático, non? Pues, a veces o que vemos no fútbol, non? De pase, eles cando detectan que existe eso, crean unha norma para acabar con eso. Entonces, pues, buscan pues, novas normas, non? Para que sexa un deporte sempre. Eles teñen a obsesión, digamos, tanto no fútbol gaélico como no hurling, que é outra variedade irlandesa, de que sexa o deporte máis rápido do planeta. É como a súa obsesión. Entonces, bueno, a min gústame. É moi dinámico, é moi correcalles, non sei, a min que desde a primeira vez que o vin xa foi algo que dixen isto, temos que practicar aquí. Iso é o que levas aos coles, o que convences os rapaces, ou a eles que é o que máis lles chama? Poder botarlle a man o balón, e sair correndo, non? Eu cando entro pola porta, a veces as caras, este marciano que viene con este fútbol raro e tal, entonces claro, pero a medida que tú vas como, bueno, eles van aprendendo as habilidades e empezan a practicalo, es como, bueno, esto mola, non? E logo cando xogan o primeiro, digamos, o primeiro torneo, aí xa hai un sector que sempre se engancha. Sempre aí, porque é un deporte, a verdade, que como podes xogar tanto cos pés como cas mans, moitas habilidades, dobles puntuacións, pois Se non se che dá ben unha cousa, darás eche outra, claro, non? Se son un pouco patoso cos pés, pois malo sea que coas mans non. Sí, entonces, bueno, digamos que engancha, sobre todo engancha cando participas en algún torneo ou entras xa en dinámicas de xogo. Ao principio, pues bueno, todo sona un pouco raro, esto del pase con a mano como es, pero creo que a clave é, nós por eso o que facemos moito no proxecto que temos que as escolas é facer torneos entre escolas. E iso está dando uns resultados increíbles, a verdade. Como estamos agora mesmo de competición? Nas escolas ou adultos? Empezamos polas escolas. Bueno, pues nas escolas, pues para que te fagas un pouco unha idea, o ano pasado estuvemos en máis de 30 escolas, tuvemos un alcance de máis de 2.000 alumnos e organizamos 10 torneos. E este ano a previsión é de superar todo eso de atrás, non? Entonces, pues claro, nos comezamos con este proxecto das escolas aí na pandemia e o ano pasado conseguimos que un equipo galego ganase o Campeonato Europeo en Ámsterdam. Había pues, 11 ou 12 equipos de toda Europa e foi o equipo galego que trouxo a Copa. Entonces, claro, é un salto... Equipo de escola, equipo escolar? Sí, saliu das escolas, saliu de unha unión de 3 escolas, de Boqueixón, do Pino e de Friol, e de aí saiu un equipo, constituímos un equipo que o levamos ao Campeonato Europeo a Ámsterdam e aí trouxemos a Copa. O sea, o mesmo ano que se creou? Bueno, había algún xogador que xa participara en torneos escolares anteriores. Pero eso é chegar en case. Sí, había algún que, vamos, que non se lo quería, pero claro, nós nunca pensamos chegar a ese nivel. Eso na base, está crecendo moito. Pasa que, bueno, ten as súas particularidades que hai que ir traballando pouco a pouco, non? E logo, en tema adultos, pues estamos en un bon momento, temos 10, 11 clubs, hai unha liga xa regular, tanto masculina como femenina. O femenino este ano, acabo de recibir o dato, batiu récords de fichas, teñen máis fichas femeninas que nunca, estamos participando tamén en competicións europeas,
temos as nosas propias, pero tamén participamos en competicións europeas. Entonces, digamos que estamos nun momento doce, non? E, ademais, pues, este ano é un ano especial, porque hai World Games, hai os Xogos Mundiais, e vamos ir a por todas. Creo que temos aí, sobre todo, un equipo femenino moi potente, que pode traer alegrías. E o masculino tamén, pero ese femenino este ano ten un equipazo. Se estamos a punto de exportar xogadores e xogadoras. Sí, de feito, xusto o que comentábamos, non? Que agora dáse a casuística de que hai xogadores que temos xogando en clubs fora, que iso era algo impensable, non? Temos algún rapaz xogando en Suiza e, sobre todo, temos unha xogadora e un xogador xogando en clubs de Irlanda. Que eso é como ir a xogar a NBA se te dedicas ao baloncesto, non? Sí. Bueno, unha cosa parecida, están xogando nun nivel intermedio, non? Que sería un pouco o noso nivel actual. Están aí un nivel intermedio. Eles dividen un pouco as categorías en senior, que sería a máxima competición, intermediate e junior. E xa temos aí un par de xogadores, unha xogadora Carmen e un xogador Samuel, que están xogando xa nese nivel máis intermediate, non? E eu creo que eso é algo totalmente impensable fai uns anos. Fai canto tempo? Porque canto tempo realmente levades con todo este traballo? O sea, en canto tempo se conseguiron estes logros? Bueno, pues o primeiro club que se fundou foi na Coruña, foi a Coruña Fillos de Breogán, e este club, se non erro, é do ano 2010. E a asociación per se fundouse no ano 2012. E aí a clave de todo, para min, o sea, a clave do crecemento do deporte foi a selección galega. Eso foi algo que digamos, que foi que o deporte tirara para arriba, non? Para min é completamente determinante a aparición da selección, que eso sucedeu no 2012. Porque neste caso a selección galega sí pode participar como tal en torneos oficiais. Sí, ao final, bueno, eu sempre digo que as federacións deportivas, calquer federación deportiva é unha federación, son entidades privadas que poden admitir os membros que les decidan. Sí que é verdad que, por exemplo, no caso do fútbol, ten unha categoría de interese xeral, por decirlo de alguma maneira, pero por regla xeral son entidades privadas que eles poden admitir os membros que queiran. E neste caso a selección galega ten pleno recoñecemento e participa desa maneira en certas competicións. E que tal nos va como selección? Bueno, moi ben, estamos novamente moi ben. Agora mesmo estamos proxectando que o ano 2026 vamos ir a Haya, ao torneo internacional da Haya, que é en febreiro. En marzo vamos a celebrar o noso torneo internacional, que é a Celtic Cup, que vai ser a cuarta edición. E logo temos esos xogos mundiais, que digamos que son cada 3 anos, que é o noso gran reto, que van a ser en xullo, en Irlanda. E cantos países toman parte? Ata onde chega o fútbol gaélico? Pois eu creo que está prácticamente en todo o planeta. O que pasa que é un nivel, digamos, un pouco amateur, mayoritariamente, non? Entonces, por exemplo, nos xogos mundiais, bueno, aí están divididos en categorías, podes atopar máis de 100 equipos. E dependendo un pouco do teu nivel e categoría, te engloban nunha competición ou outra. Por exemplo, no caso do masculino, na anterior, tocoulles Francia, tocoulles Argentina, as rapazas tocoulles xogar contra Australia, xogar tamén contra Francia. Bueno, depende, hai un pouco do teu nivel e depende da competición, te engloban nun lado e noutro. Pero é unha competición que dura casi unha semana e hai equipos de todo o planeta, desde Sudáfrica, Argentina, equipos de Asia... Non sei se casualidade, pero todos os equipos que estás mencionando son equipos que teñen unha gran tradición de rugby. Sí, pode ter unha certa conexión. Moitas veces tamén ten que ver con mellor que houbera unha comunidade, unha diáspora irlandesa que asentara, que é o caso, por exemplo, de Argentina. A veces é unha diáspora que se asenta nun territorio e, bueno, desenvolve un pouco o deporte e queda. E outras veces son o que eles chaman expats, que son eses expatriados que viven noutro sitio, o mellor Canadá, é o caso de Canadá, que tenen así bastantes equipos e clubs e tal, e aí son maioritariamente irlandeses emigrados, ou Australia, non? Pois para quen quera descubrilo, temos unha oportunidade fantástica, hoxe a partir das 6. O que me estaba fixando é que o balón mantén un toque clásico, non? Sí, é un toque clásico. Este é o número 4 que utilizamos principalmente nas escolas tamén, non?
Susto veño dunha escola e o que creo sempre, bueno, hai outro que é o número 5 tamén. Ves de estender a palabra agora mesmo, non? Como que di. Como resultado? Sí, de feito agora estamos aí organizando un torneo, eu, bueno, vivo en Lugo, estamos organizando un torneo en Lugo para Nadal e xusto veño aí de estar aí cos chavales e cas chavalas dándolle un poquinho ao fútbol gaélico. De Lugo acaba de chegar, ten mérito, Sí, que non consigo o fútbol gaélico. Deu unha maratón de kilómetros estos días. Poucas cousas o conseguen. A 6 da tarde, non? Este desafío que a selección e a Federación de Fútbol Gaélico con Puntogal, e a partir de aquí, quen queira probar, igual ten este mesmo flechazo que nos decía Alexander que el vídeo. Graciñas, de verdade, e moitísimos éxitos. Gracias a vos. Pausa e rematamos. Curiosamente, hai un poema do libro no que eu falo un pouco con Antonia Pozzi, que era unha poeta italiana que se suicidou aos 26 anos. E o curioso era que hoxe, pensando nos textos, pois decateime de que é hoxe o Cabodano, non? Que o día no que morreu Antonia Pozzi foi o 3 de decembro de 1938, de maneira que, pois, máis motivo. Ero io un immenso cielo d'estate. Antonia Pozzi, no seu propio idioma latino, desenvolve unha visión que se propaga como frémito, segado e fugaz, interposto entre a conciencia desa imaxe e os mares glaciares, espello de rosas, a piques de se crevar sobre sí mesmos, desencadeados do mundo, orientados ao abisal, como rosas, digo, o corredor oceánico. A visión celeste e xenuína que descobre o que estaba oculto para se abandonar, sucedeu nalgún instante anterior ao camiño en que a poeta ingresaría para sempre contando 26 anos, bicando a man de Erebo, desprendida, pétalos, desencadeada do mundo, nalgún instante anterior a conxuntura en que olla para o ceo e xa non é verán centrífugo, olla para a travesía última e rivaliza a mirada, internase, cegamente salta. Lonxe de 1938, alguén se encontra distinta, cun deserto ás costas, diante unha praia futura que crea, destrúe, peito escuro, a iridiscencia nocturna do real. Dous enmudeceron. Nun arco temporal azul e glutinoso silencio arredor, a longitude dun devir comprimiuse nunha sílaba borrosa de linguaxe, un resplandor, súbita caída que emerxe, pendurados de algunha maneira, dous temporalmente sostidos. Míranse a través dunha vexetación que medra, que se emulsiona no corazón do vento e deixa soamente unha verde lámpada desnacida de aire onde ondular. Mirarse auga, rumor distinto. Faltaba arco temporal de 5 días para que un pequeno enigma doce e amargo, ángulos dispersos, sobrevivisen nese instante, cando no cristal chove por dentro, cando nos ollos non se miran, no recordo confunden as palabras. Do que concirne é a vívida viaxe, incendiadas as fronteiras da viaxe, e cada descoñecida porta esvaece límites. Convidan a unha floración na hora xorda en que están estando próximos, inclinados cara a, proclives, tendentes, lenitivas as linguas, unha sucesión de dous, sucesións, horizontes afástanse, como unha sede que fai alongar un corpo, e bebe sed de vaso que non bebe. Unha luminaria interior medra, mentres abre camiño, mentres oco de sol radiante para sol negro preparándose. Moitas grazas. Moitas grazas. Pois xa nos queda o broche final a esta primeira emisión da historia de Culturgar Televisión, da que agardamos que sigan moitas máis. Véndoche un poema de Fran Alonso, atrévete a ler este libro, parece publicidade, pero que hai moita publicidade dentro deste poemario. Como estás, Fran? Benvido. Hola, boa tarde.
aquí todo é teu, os poemas e as fotos. Os poemas e as fotos, todo meu, efectivamente. E, ademais, é un libro no que os poemas dialogan coas fotos. Os poemas naceron a partir de fotografías que eu fixen en distintos lugares de Europa sobre imaxes publicitarias, sobre distintos tipos de publicidade. E o que lle dá sentido precisamente ao libro é precisamente esa intención de dialogar coa publicidade. Imos ver se é posible que ensinemos como son moitas destas imaxes publicitarias que moitas nos soarán e moitas se nos farán coñecidas, pero que ti atopaches por todas partes. Bueno, non é difícil atopar Non, o difícil é fuxir delas, casi, non? O difícil é fuxir delas, non? É dicir, non hai máis que abrir o móvil ou o ordenador ou poñer a televisión ou abrir o buzón ou pasear pola rúa. É dicir, a publicidade invádenos e cada vez está máis personalizada, cada vez se dirixe máis desde as redes sociais, digamos, ao noso perfil, non? Por lo tanto, a publicidade tenos localizados, non? O que trata o libro é precisamente de espir ese discurso, de desentrañar, de deixar ao aire ese discurso da publicidade e as súas estrategias, non? Nese sentido, un libro que ten unha carga moi forte de ironía, ás veces, e ás veces é moi directo, é un libro que espido coas palabras xustas precisamente un pouco para que sexa eficaz, é dicir, para que sexa capaz de deixar, digamos, en evidencia cal é a mensaxe publicitaria e cales son as intencións da mensaxe publicitaria, non? E con isto non a estou condenando, ni moito menos, non? A publicidade é así, non? O que pasa é que tamén a publicidade utiliza estrategias da propia poesía. Claro, porque sobre o papel poden parecer dos cousas casi antitéticas. Non hai nada máis utilitarista que a publicidade, que ten un fin claro, que o de vendernos algo, e logo, por outro lado, está a poesía, que parece sempre, bueno, esa arte que ten calquera cousa menos unha necesidade utilitarista, non? Claro, realmente teñen finalidades diferentes, é dicir, a publicidade o que pretende é convencernos para que compremos ou para que fagamos determinadas accións, e a poesía o que pretende é intentar, digamos, conmovernos ou aportarnos unha emoción, unha sensación, unha idea, dicir, por lo tanto, son finalidades totalmente distintas. A publicidade é moito máis interesada, non? Busca un efecto secundario que lle aporte beneficio, non? A poesía non busca ese beneficio, non? Por lo tanto, as intencións son moi distintas, pero ao longo da historia a poesía creou unha serie de recursos estilísticos e de recursos literarios que a publicidade foi absorbendo. E, de feito, hoxe a publicidade utiliza moitísimos recursos que proveñen da poesía, non? Eu, nos centros de ensino, por exemplo, unha cousa que fago moi frecuentemente é ler un poema de Eduardo Pondal, século XIX, dicir, hai moito tempo, e dicirle aos rapaces, a que vos lembra este poema? E todos me din, vivamos como galegos o anuncio de Gadis, non? Dicir, porque é a enfatización, é dicir, utiliza eses recursos que están xa na poesía e que a publicidade absorbe porque sabe que é eficaz para chegar a xente. Cal é o poema de Pondal? Bueno, hai varios, non? Hai varios poemas que... Pero hai algún en concreto que sexa máis vivamos como galegos? Bueno, máis alo do himno? Bueno, hai varios, non sei de memoria, non? Pero, por exemplo, onde fai a invocación dos bardos, por exemplo, ese poema que é un poema moi invocatorio, funciona perfectamente, non? Pero hai varios poemas de Pondal. Se Pondal chega a ter a tosar paralelo daquela, pois xa estaba, claro, non? O que tería conseguido. Efectivamente, sí. Que outros trucos da poesía copiou ou se apropiou a publicidade? Bueno, a verdade que se apropia de moitos recursos, non? É dicir, apropiase da metáfora, apropiase de recursos que, digamos, que son habitualmente recursos que buscan, digamos, empatizar, non? É dicir, porque a poesía tamén quere empatizar en certa medida, non? É dicir, aínda que ti estás escribindo, digamos, buscando o teu propio estatus, non? Ou atendendo ao teu propio estatus, o que pretende é proxectalo, non? E en certa medida estás buscando unha empatía, estás buscando chegar ao lector e lectora, non? E a publicidade tamén, entón, a publicidade bota man de calquera recurso que teña a poesía. Estaba pensando que cando vas aos centros educativos e lles contas isto, algún lle cambiará o chip sobre seguro o presuizo que pode ter sobre a poesía. Sí, con seguridade, non? Incluso, ás veces, os propios poetas nos mantemos á marxe da poesía, digamos, denostamos, da publicidade, denostamos a publicidade porque nos parece algo comercial que está moi afastado da poesía, pero a realidade é que non, o que sí é que temos que ter a capacidade crítica de expir ese discurso, é dicir, temos que saber que é o que pretende a publicidade en cada caso, porque a publicidade sempre ten recursos diferentes, non? Ou sempre ten intencionalidades diferentes, non? E creo que é moi importante, digamos, lanzar unha mirada crítica sobre a publicidade
eu o que pretendo facer desde a poesía é precisamente lanzar esa mirada crítica con casos concretos, non? Que fotografo en distintos lugares, non? E que ademais supoñen distintos estadios da publicidade, desde o centro comercial, todo o que supón hoxe o centro comercial, un centro de compras, o que supón o consumismo, a sociedade consumista, a esa publicidade malintencionada, que tamén hai varios casos. Tes algún fichado aí? Teño varios fichados. Publicidade sexista, publicidade enganosa, publicidade política perniciosa, ou esa outra publicidade que pretende precisamente colarse nas nosas vidas, xa non a través de chamadas, a través das redes, a través de mensaxes, hai 1000 vías hoxe para que penetre a publicidade. Que pasa? Que a publicidade, en certa medida, se foi apropiando do espazo público. A día de hoxe, a publicidade manda no espazo público, e iso comparo co grafiti e co muralismo. O grafiti, o muralismo non, o muralismo hoxe está ben considerado, comeza a ser reivindicado desde as administracións, pero o grafiteiro non, o grafiteiro está perseguido, o grafiteiro se o collen lle poñen 800 euros de multa. En cambio, a publicidade invade o espazo público e ten patente de corso para facelo, cousa que non pasa cos grafiteiros que sí que están facendo arte. Entón, aí hai un interés que está ditado por unha sociedade que se move a partir do consumo, digamos, das dinámicas do capitalismo. Lanzar o discurso é de, digamos, ofrecerlle ferramentas a algo tan actual e tan contemporáneo, e o mesmo porque, claro, a publicidade naceu hai muitísimos anos, ou hai muitísimos séculos, mellor dito, perdón, a poesía. En cambio, a publicidade... Moito antes que a publicidade. Seguramente que a propaganda non, pero que a publicidade sí. A propaganda non, pero, bueno, digamos, é un estadio... Ata os anos 40, prácticamente, a publicidade vivía nun estadio moi diferente ao actual. Sí que algún exemplo teño no libro de publicidade moi precaria. Hai un pequeno anuncio que di algo así, creo que estaba na Argentina, que di: qué bonitos son tus dientes, le dijo la luna al sol, está siempre sonriente, menos limpio con odol. Algo así, é dicir, este tipo de publicidade de outra época hoxe está totalmente desfasada, pero xa hai, pois eso, unha publicidade que me parece que é esa dos anos 60, na Argentina, xa utilizaba a rima, e ese é outro recurso, xa utilizaba a rima para facerse sonora, para facerse atractiva. Porque coa rima, ao final, consigue meternos na cabeza que o repitamos, que non ten interiorizadas frases de anuncio moitas por culpa da rima. Que ese outro, o que acabas de decir, que o repitamos, a anáfora, a repetición, a publicidade utiliza, repite machaconamente determinadas frases, determinados eslogans, determinadas consignas, que tamén son un recurso que provén da poesía. Cousas que só poden pasar no Culturgal. E a segunda entrevista na que sae a anáfora, prácticamente seguida, estábamos falando antes con Falla Díaz, con Felisa Segade, con Uxía Pedreira, e falando do cancioneiro popular, por suposto que saiu a anáfora. É dicir, ao final o que funcionan son esas fórmulas que levamos absolutamente interiorizadas e que se veñen transmitindo xeración tras xeración no popular. Efectivamente. E, bueno, eso está en toda a poesía de tradición popular. É dicir, na tradición oral está a anáfora, a repetición, o estribillo, ou como queramos chamarlle, está na música tamén, lóxicamente, porque as cancións teñen estribillo porque é a forma de memorizar determinadas partes das cancións que se fan, digamos, moito máis empáticas para quen as escoita. Haber anuncios que acabarán sendo tradición popular co tempo. Non, seguro. Estou pensando no do Colacao, por exemplo, non? O do Colacao, efectivamente. Por poñer un exemplo case canónico. Hai anuncios que, digamos, que comezan a formar parte do acervo cultural popular, non? É dicir, sen dúbida ninguna. O que pasa é que, claro, hai que revisar, digamos, hai moita publicidade sexista, por exemplo, non? É dicir, ainda esta mañán lembraba por un WhatsApp que me mandaron aqueles anuncios de Soberano, es cosa de hombres, dos anos 60, que hoxe eso sería impensable, non? É dicir, por unha persoa que me mandou que estaba nunha conferencia do diseñador que fixo ese anuncio. É dicir, claro, hoxe en día, digamos, tes que ter unha ollada distinta. Eso non quere dicir que non haxa publicidade sexista. Eu teño aí unha imaxe de publicidade sexista que fixen precisamente na Piazza Maggiore de Boloña, pois hai 3 ou 4 anos, non? É dicir, e é un anuncio, ademais, que está invadindo un espazo público que ten moitísimos anos de antigüidade, que aínda é máis grave, é dicir, un espazo que é patrimonio da humanidade.
Entón, bueno, aí hai unha acción de invasión terrible. Casi era mellor un grafite. Sí, casi. Oye, Fran, quería aproveitar que te teño aquí non só como autor que presenta o seu libro hoxe, senón como director de Xerais, unha editorial que ten moitísima presencia neste Culturgal e moitísimos tamén dos pratos fortes desta edición veñen directamente da vosa man. Sí, a verdad que temos un programa moi comprimido e con moitas cousas e, bueno, esperamos que haxa moito público que se poida disfrutar de toda a programación. Temos firmas, temos presentacións, debates, en fin, eu creo que é unha programación moi nutrida. Quería ir máis ao de Xerais. En que momento chega o mundo editorial a este Culturgal? Como está este momento que estamos a vivir? Bueno, a ver, o Culturgal precisamente é, digamos, un espazo de visibilización, non? E eu creo que un dos problemas que ten a cultura galega, e moi especialmente o libro galego, é un problema de visibilización. Estamos, creo que nun momento de excelente calidade, digamos, isto non é algo subxetivo que eu estea dicindo, sin máis, é algo que está refrendado polos últimos premios nacionais, pois levamos 4 premios nacionais de poesía en 6 anos, levamos... Vanos votar a este ritmo, para que gañe alguén que non sexamos nós. Nos últimos 25 anos, no premio Rañolas de literatura infantil, que para todas as linguas do Estado hai 10 gañadores galegos en lingua galega, o cal tamén é unha proporción brutal con respecto ás outras linguas, quero dicir que temos un produto de calidade nestes momentos. Temos un problema de visibilización, é dicir, temos un problema de que a día de hoxe a facturación do libro galego en librerías é 8% da facturación total do libro en Galicia. E iso, digamos, dá a dinámica ou a idea do que realmente do problema que temos, é dicir, un problema de visibilización. Que pasa? Que o mundo editorial español é un mundo moi agresivo, incluso, digamos, se comparamos co marco europeo, onde se producen moitísimas novidades, onde hai uns ritmos moi frenéticos e onde se producen 70.000 novidades por ano. E claro... Non é un número azar, son 70.000 novidades por ano. Sí, bueno, non é o azar, quero dicir, hai uns anos que son 60 e pico, depende do ano, non? Pero en torno a esa... Non hai que leer tanto. Sí, e claro, en galego podemos producir 1.200 títulos ao ano. Como visibilizas 1.200 títulos ao ano frente a esa cantidade tan brutal en español, non? É dicir, como faz que as librerías o visibilicen? Realmente é un problema que temos e que, bueno, evidentemente estamos afeitos a loitar contra eso, levamos moitos anos, digamos, de estrategias para, digamos, darlle vida ao libro galego, pero non resulta fácil, e xogamos nun terreo de desventaxa. Por eso, eventos como Cultural son tan importantes. Ibache preguntar como se fai, pero eu penso que se o soubésemos xa o teríamos feito, non? Claro, bueno, evidentemente... Porque un Culturgal cada semana ou en cada cidade é complicado. É moi complicado, sí. Pero, bueno, esta cita anual é importante, non? Igual que é importante o traballo que se fai nas redes sociais, o traballo que se fai cos medios, é dicir, é moi importante todo o traballo que se fai de presentacións, por exemplo, é dicir, as editoras galegas facemos unha cantidad de presentacións enorme, non? É dicir, é un sobreesforzo moi grande, non? É dicir, e, bueno, pues hai que facelo porque hai que dar a coñecer os libros e que a xente saiba que eses libros existen, porque, claro, se a xente non sabe que eses libros existen é moi difícil, non? E tamén intentar comprometer os medios, digamos, para que lle dean visibilidade ao libro galego, que ás veces non a ten, ou non ten a suficiente visibilidade. E que funciona mellor? As presentacións como excusa para ter unha fiestra aos medios, as redes sociais para captar novos lectores a través de novas vías. Que funciona mellor? Depende, en moitos casos, de cada autor, de cada perfil, de cada libro. De cada produto, casi, claro. Sí, pero en xeral, as redes sociais nestes momentos é o que mellor está funcionando, sin dúbida ninguna. E ademais, eu creo que hai algo moi importante, que hai unha comunidade de xente que recomenda libros, sobre todo en Instagram, e é onde se centra casi todas as políticas de promoción do libro, non? E hai unha serie de lectoras e lectores que leen, que recomendan, e iso para nós é moi eficaz e tamén é moi importante, non? Porque ademais son voces, digamos, non profesionais, son voces de xente que lee e que transmite eso que lee. E digamos que a lectura tamén ten que ser un acto de socialización, é dicir, eso é fundamental, é dicir, igual que se fala do fútbol,
Igual que cando hai partidos todo o mundo sae e o día seguinte fala dos partidos, necesitamos que a xente fale da lectura, porque é o que fai da lectura un acto de relevancia social, non? É dicir, iso é moi importante. É dicir, se conseguimos que a lectura sexa un tema que estea candente na sociedade, lerase, non? É dicir, e as cifras de lectura aumentan, evidentemente, están aumentando, poquinho a pouco, pero están aumentando. Lemos máis, polo menos. Lemos máis. Problema que nestes momentos temos un problema moi serio, sobre todo coa normalización da lingua galega. E hai unha diminución de falantes en galego, e iso vai incidir, sen dúbida ninguna, sobre o propio libro galego. E é un problema que desde as administracións teñen que solucionar canto antes. Estás dando algún paso? Nestes momentos, lamentablemente, non se está dando ningún paso, as cifras son moi preocupantes, e o que reclamamos desde as editoras, pero tamén desde a Asociación Galega de Editoras, e eu son vicepresidente, precisamente que a administración poña remedio a esta sangría que se está producindo, sobre todo nas novas xeracións, e que supón, cara ao futuro, unha diminución importante. Tamén hai que decir, e isto, porque sempre hai que ter unha nota de optimismo, e isto é moi importante, non? Tamén hai que decir que hoxe en día os falantes son falantes moi conscientes, moi reivindicativos, e que, digamos, nas novas xeracións, a xente que adopta o galego como lingua e, por tanto, se convirten en neofalantes, pero tamén os que a herdan da familia, son moito máis conscientes, teñen moita máis conciencia lingüística e fainos moito máis combativos e moito máis reivindicativos á hora de defender os seus dereitos. E iso tamén é importante e vai significar un salto cualitativo á hora de programar políticas lingüísticas. E iso tamén vos vai dar máis traballo a vos, no sentido de que seguro que tamén esa presión, esa reivindicación chegará ás editoriais coa demanda, non? Evidentemente, pero bueno, nos queremos que chegue precisamente, non? A nos o que nos interesa é que haxa unha sociedade que sexa capaz de ler na súa propia lingua, non? É dicir, vimos dunha sociedade galegofalante que foi educada noutra lingua, e iso é terrible, iso é moi triste, non? É dicir, o que necesitamos é que haxa unha sociedade que, aínda que sexa bilingüe, sexa capaz de ler na súa propia lingua. Incluso, aínda que utilizase o castelán, que sexa capaz de ler na súa propia lingua, porque hai moita xente que non é capaz de ler en galego, e iso é terrible. Igual que hai tanto castelán falante que pode escoitar perfectamente, de feito fai, música en galego, que está atravesando un momento fantástico, habría que dar ese mismo paso co libro, non? Efectivamente. E, bueno, e a explosión da música é un fenómeno moi recente, aínda que ven de atrás, porque evidentemente houve un traballo ao longo de moitos anos, non? Pero que hai unha explosión moi importante que sí que tivo un eco social e que evidentemente nos gustaría imitar e nos gustaría que se producise tamén no ámbito do libro da literatura. Estaba pensando, sendo director dunha editorial, vicepresidente dos editores, sabendo canto se lee en galego, sabendo canta poesía se lee, e ti nada, se me dá un libro de poesía en galego, vamos para diante, non? Eso ten un punto, non só transgresor o tipo de obra, senón o propio feito de escribir poesía en galego, casi ten algo de transgresor, non? Bueno, sí, evidentemente. Parece mentira en 2025. E a poesía xa se sabe que é un xénero minoritario, non? É dicir, non todo o mundo lee poesía, hai pouca xente que lea poesía, pero, bueno, a linguaxe poética tamén ten moito de rebeldía, é un acto de rebeldía e un acto, digamos, de convicción persoal, non? É dicir, iso é moi importante, non? Se ti sabes o que queres facer e faz o que te apetece, non? É dicir, porque, en definitiva, é moi importante, creo que na vida, estar contentos co que facemos, non? Non facer o que non queremos facer, non? E iso creo que é importante para poder vivir tranquilos. Pois se che parece, imos rematar a entrevista a esta primeira emisión de Culturgar Televisión cun acto de rebeldía. Lesnos un poema, porque creo que hoxe a presentación se basear precisamente neso, non? En ler uns cantos destes poemas que además van ser gratis, aínda que se vendoche un poema, ou se les gratis todos. Efectivamente. Pois será un recital con imaxes, precisamente de poemas deste libro. Coas túas imaxes, coas fotos. Cal elixiches? Pois elexín este, que non ten título, se queredes podo mostralo a cámara. Que quede claro que non ten título, pero que é verdade. Non ten título. E di así: o meu día a día é un eslogan, o meu amor é un eslogan, o meu alimento é un eslogan, o meu diálogo é un eslogan, a miña casa é un eslogan, o meu pasado é un eslogan, o meu futuro é un eslogan, a miña vida é un eslogan. Chámome publicidade, pero eu tamén quero decidir o teu propio destino. Creo que sintetiza moi ben o espírito do libro, non? Sí, bueno, e ten que ver coa imaxe, efectivamente, que
este eslogan que di, quiero decidir mi propio destino, que é un lema, un eslogan de Netflix. De Netflix e dunha das series, como se pode ver, o sea, estabas fotografiando a tele. Sí, no, bueno, isto é de Instagram. Hai capturas de pantalla tamén, efectivamente. Algúnas son capturas de pantalla. E esa foi a imaxe que desencadenou o poema? Sí, efectivamente, esta foi a imaxe que desencadenou. Primeiro tiven as imaxes e logo os poemas. Non se podía facer de outra forma. Pois a decidir o propio destino, como aqueles libros xogos que dicían, Elise, a túa propia aventura. A que hora decíamos que era a presentación? Ás 8 da tarde, vendoche un poema, Fran Alonso, autor, poeta, director de Xerais. Graciñas, Fran, por estar hoxe aquí connosco neste día, que vaya todo de maravilla. Creo que tiran boles, pero moita xente con libros de Xerais vai pasarse por aquí durante estes días que temos connosco. Graciñas, de verdade, por estar aquí connosco. Gracias. E así, despois de case 3 horas de directo, imos chegar ao final desta primeira emisión de Culturgal Televisión. Imos volver mañá e pasado, sábado e domingo, no mesmo horario, a partir da 1:30 da tarde ata as 4:30 aproximadamente, con moitas das cousas importantísimas que quedan por ver e das que quedan por falar na feira, dende aquí ata que remate. Toda a información tédela na web de Culturgal, tedes aí o programa, unhas das cousas máis importantes que imos ter hoxe xa pasaron por aquí, e nos vindeiros días seguiremos contando, tanto a través da canle de YouTube do propio Culturgal como da app de agalega.gal. Mañá a 1:30, se queredes, acendemos de novo Culturgal Televisión e contamos con vosco. Ata mañá. Ay de mí que no tengo padre ni madre.